Sí. Bueno. Sí. No caso de Rafa, por malestar, se marchouse, porque se encontraba mal, entón non vai a seguir acompañándonos no resto da sesión. Agardo que non tivera nada que ver o da Rúa Cañoteira. Pasamos logo a retomar a sesión a orde do día, e estaríamos no punto 10, que a comparecencia, en principio, ainda que xa se claxou que non tiña por que ser da alcaldía, entendeuse como da alcaldía, acordada na sesión plenaria ordinaria do día 28 de abril de 2016 a petición do BNG, tempo de exposición do BNG para xustificar a petición. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, a petición desta comparecencia ten moito que ver con algo que falábamos hai uns minutos, non? A necesidade de que o pleno municipal realmente sexa o epicentro da vida política deste concello e que non perda o protagonismo que nos entendemos que lle corresponde, non? Por lo tanto, creemos que ten que ser aquí onde se den os debates, as explicacións, os temas que son realmente relevantes para a vida municipal, e un deles, creemos que é importante, é a situación presente e futura daqueles servicios que neste momento están externalizados ou privatizados no Concello de Santiago, non? Nese sentido, basicamente, o que pretende o BNG con esta petición de comparecencia é ter información, non? E que o grupo de goberno, neste caso a través da intervención do alcalde, pois poida facer unha explicación de cal é a folla de ruta a respecto da situación pois de estes servicios externalizados, non? Tanto no corto prazo, aqueles que xa están a piques de rematar pois os prazos das súas concesións ou que xa están rematadas, como a medio prazo pois poder coñecer un pouco cal é a perspectiva que ten o grupo de goberno para o conxunto do mandato, non? E nós tentaremos facer pois sin caer nalgo que sería moi sinxelo neste caso, que sería na demagoxia, non? Eu creo que a nosa posición de defensa dos sectores e dos servicios públicos pois deberá estar, desde o meu punto de vista, fora de dúbida. En calquera caso, que sempre defendeu o BNG son servicios públicos de calidade, e o que sempre cuestionamos é que un servicio público privatizado, polo feito de estar privatizado, pois é un servicio ni máis barato, nin que teña por que ter un funcionamento mellor. Mais ben, o que temos visto, por desgracia, con demasiada asiduidade, son múltiples ineficiencias e en moitos ámbitos do conxunto do territorio, pois incluso corruptelas ou directamente corrupción, non? Por lo tanto, a nosa aposta polos servicios públicos é evidente. O que non fixemos nin vamos a facer é tamén prometer cousas que non podíamos cumprir, ou tanto pola normativa actual, que non deixa de ser pois unha estrategia pois non demasiado encuberta de cara a unha maior privatización de servicios públicos, como pola dificultade no que ten que ver ca disposición económico-financiera nun determinado momento, non? É certo que por parte do grupo que sustenta o goberno de Santiago neste momento, por parte de Compostela Aberta, en campaña electoral, pois hubo un discurso pois a priori nada ambiguo a este respecto, e co que nos podemos coincidir filosóficamente, pero que nos parecía, desde logo, pois dificilmente verificable nos termos plantexados, non? Nos somos conscientes de que procesos deste tipo nin son doados nin son rápidos, mas transcurridos pois unha cuarta parte do tempo deste mandato, nos hoxe pois temos máis dúbidas que certezas a respecto de que vai acontecer con algúns deles, non? En concreto, nos o que queremos é explicacións sobre cal é un pouco a folla de ruta do goberno municipal a respecto, por exemplo, a concesión do Urbaser, que, como saben, rematou o pasado día 10 do 4, que é o que vai acontecer co servicio da hora e do guindastre, que, como saben, rematou tamén a principios de anos, a finais do mes de xaneiro, que se prorrogou por 6 meses máis. Anunciouse a intención do goberno de remunicipalizar a través da empresa Tusa. Hai unha sentencia judicial sobre este servicio, pois tamén queremos saber cal é a previsión, a respecto do transporte urbano. Hai que ter en conta pois que no caso do transporte urbano rematou tamén a concesión o día 15 de febreiro deste ano,
de facto está prorrogada, pero ni siquiera se aprobou esa prórroga en Xunta de Goberno, cousa que tampouco nos parece o máis correcto. Cal é un pouco a orientación a respecto aos servicios, pois que eu creo que non estiveron ben xestionados, como é o caso pois, das prórrogas, no caso das escolas infantís, incluso nun caso que aquí xa o temos denunciado noutras ocasións, pois prorrogar unha empresa como Crece, que foi unha empresa investigada e sancionada por este Concello. Xa non vamos falar aquí novamente do caso dos comedores escolares, no caso do alumbrado público, que tamén está prorrogado, ou noutros casos que con total seguridade tamén se prorrogarán, como pode ser o caso de Xade, non? A empresa que administra o multiusos Fonte do Sar, Santa Isabel, que, como saben, remata a concesión o día 15 de xuño, é dicir, dentro de 3 semanas, e tampouco temos ninguna noticia de exactamente que o que vai a pasar con ele, non? E especificamente, eso será motivo do seguinte punto de orde do día, tamén queremos saber cal é a previsión a respecto da rede de centros socioculturais de Santiago, que, como saben, pois está o contrato rematado, non é prorrogable, e agora mesmo pois, temos unha situación cando menos anómala a respecto ás prestación dese servicio, non? Por lo tanto, nós con esta comparecencia o que demandamos fundamentalmente información, e o que non vimos aquí é a pedir imposibles, non? Pero que sí que queremos solicitar por parte do Goberno son basicamente 3 cousas, e con isto remato esta primeira quenda, non? O que queremos pedir é seriedade e rigor a hora de abordar estas cuestións e non improvisar. O que vimos de xeito casi sistemático é aprobacións de prórrogas ás mesmas empresas o último día, a última hora, e eu creo que eso non é a mellor carta de prestación. Eso no mellor dos casos, outros servicios directamente se siguen prestando sin soporte contractual, non? En segundo lugar, o que queremos é que naqueles ámbitos onde legalmente non sexa posible actuar ou económicamente sexa imposible ou non recomendable, queremos que hai mecanismos nos que todos podemos estar de acordo e que non se teñen implementado e que para mí son fundamentais, como son todos os mecanismos de inspección, non? Eu creo que a día de hoxe servicios que non son ou son dificilmente revertibles a unha xestión directamente 100% pública, cando menos sí que hai mecanismos legais e económicamente pois, moi beneficiosos para o Concello para facer un exercicio de maior de inspección no caso das concesionarias. E por último, pois a información, non? O motivo desta comparecencia, como dicía ao principio, pois fundamentalmente pois, ter información de primeira man, non só a través dos medios de comunicación, sobre cales son as principais previsións do Grupo de Goberno a respecto estas empresas concesionarias, xa digo, no corto prazo e tamén para o conxunto do mandato. Ao final non che puxen o tempo da defensa da comparecencia, Rubén. Empezamos. Bueno, vou a intentar facer unha comparecencia, completala na segunda quenda, despois da intervención dos grupos. Respecto a cuestión plantexada na solicitud do propio BNG de cales son as previsións do Goberno de Compostela Aberta sobre a continuidade de empresas privadas que prestan servicios públicos toda vez que rematan os períodos contratados. Evidentemente, en 10 minutos é complicado atender a totalidade dos servicios concesionados con remate contractual e o enfoque dos mesmos. Vou intentar non xerar falsas expectativas e sí que vou a dar, bueno, pois un pouco a información o que eu creo que pode acontecer ao longo da legislatura. Empezarei por unha cuestión de expectativas, non? Porque se ven o voceiro do BNG falaba da intencionalidade do Goberno de Compostela Aberta, é certo que eu incluso persoalmente, máis alá das cuestións programáticas que podían ser xenéricas, nunca me gustou xerar falsas expectativas sobre procedementos que entendo que son complexos, entre outras cousas porque os vivenciei. Pasei por unha experiencia de remunicipalización do servicio de auga en Teo, fun consciente da complexidade do proceso, que rematou pois, cunha prestación directa do servicio polo propio Concello e fun consciente tamén da temporalización dese proceso de remunicipalización, non? Estamos a falar pois, duns traballos reglados aproximadamente 2 anos e medio. Entón, polo tanto, non frivolizo ca cuestión do modelo de xestión dende os propios concellos e, sobre todo, non frivolizo co cambio de modelo de prestación de servicios públicos municipais
por parte de empresas privadas que no fondo non deixa de ser froito pois de 3 décadas do que eu creo que foi un crecemento desordeado da administración municipal e que nos levou a moita situación de feitos consumados que eu creo que en Compostela acadou aínda incluso cotas máis intensas que noutras latitudes respecto a dependencia desos servicios externalizados que se veñen prestando no Concello. Evidentemente chegamos a unha situación de feitos consumados, evidentemente somos conscientes de que a maiores a xeración das externalizacións e do negocio na xestión do público por concesionarias bebe tamén dos déficits estruturais da administración, dunha lei que afecta a propia administración local que impide tasa de reposición, que impide prestación moitas veces de servicios directos e que coloca moitas veces o foco na cuestión do persoal que non deixa de ser unha das coordenadas deste tipo de cuestións. Aquí hai un resultado de partida que canto menos é complicado, non? Nos encontramos en moitos casos con imprevistos, con contratos anulados pola xustiza, aquí a concesión de algunhas escolas infantiles, a situación de Setex a Parque, que son feitos sobrelevados, que condicionan tamén o necesario tempo de trámite para poder afrontar os procesos de remunicipalización en caso de ser viables. Nos encontramos tamén con outros procesos concesionados, como pode ser todo o que é a prestación de servicios de centros socioculturais, onde resulta moitas veces difícil explicar que determinadas persoas que estaban a prestar os servicios a través de contratas acabaran entrando por sentencia judicial no cadro de persoal do Concello directamente na función pública cun sobrecusto importante para as arcas municipais, no que tivo que ver determinadas sentencias que falaban de cesión ilegal de traballadores e que abren unha problemática respecto á prestación dos centros socioculturais que non é menor. Eu creo que é un dos grandes problemas deste Concello. Nos encontramos con contratos que levan dende o ano 2009 sin licitarse, a pesar de ter pasado 4 alcaldes e varios gobernos, como pode ser o das Marquesinas do Concello, ou incluso con situacións surrealistas, non? É dicir, como pode ser posible que nun mesmo equipamento municipal poidan coincidir 3 responsables de xestións diferentes, persoal municipal para vir e pechar, unha empresa para limpar por semana e outra para limpar os fins de semana, como pode ser, por exemplo, o pabillón de Vite, non? Ou a situación que se deu co sistema de concesión da sociedade mixta Xade para a xestión dunha encomenda de xestión do multiusos e, sobre todo, o proceso que foi alterando o reparto inicial, a pesar de ser unha sociedade mixta, onde acabou concentrándose a parte privada nunha única entidade, a pesar de iniciarse inicialmente con un 33 e 33, dúas entidades privadas e o Concello no público. Por non falar de outro tipo de cuestións competenciais como pode ser a cuestión dos comedores. Polo tanto, esta é unha situación de partida. E máis alá dunha rectificación que se pode facer a intervención de Rubén respecto a prórroga de algúns contratos que non foi tal como do lumeado público, que xa era un contrato de 2 anos con prórroga de outros 2 anos e xa era unha decisión adoptada cando nos chegamos. É certo que algunhas das prórrogas adoptadas explícitamente ou implícitamente respecto ao contrato do lixo que pon o horizonte no 2017 e respecto ao servicio de transporte público no que tamén se está traballando con ese horizonte, é unha maneira de gañar tempo e sin querer xerar falsas expectativas sobre cuestións concretas que non se nos plantexan aquí a curto prazo, que é o tema por exemplo, do servicio da hora e do guindastre, que é consecuencia dunha sentencia judicial que afectou ao Concello e no cal, se adoptaron unha serie de
decisións. Como sabedes, unha vez que aconteceu iso, valoramos que podía ser un servicio que económicamente non tiña por que ser deficitario. Eu parto de que a prestación dos servicios de maneira directa é mellor, eliminas beneficio industrial, eliminas determinadas cargas, e eu sí que defendo a prestación directa. Pero sobre esta cuestión en concreto, bueno, pues valoramos que había esa sentencia, valoramos que era un servicio que podía non ser deficitario para o Concello, na medida en que había unha empresa que o prestaba, que a maiores está obrigada a pagarlle un canon mensual ao Concello. Decidimos variar o que era o obxecto social de TUSA, ampliando o mesmo en previsión da posible asunción da xestión directa dos servicios de hora e de guindastre. Con posterioridade o Concello encargou e recibiu as análisis sobre os custos efectivos e a situación económica da concesión daqueles servicios, así como que eu entendo que o problema desta cuestión, que é a cuestión da subrogación do persoal, entendendo que había unha oportunidade a través de determinadas ferramentas que ten o Concello, que se ben dixen antes as negativas son as positivas, como pode ser a Sociedade Mercantil TUSA, non? En principio, chegamos á conclusión, con tanto ca auditoría económica como ca equilibrio económico como cos informes de persoal, que estamos en disposición de facerlle a proposta a TUSA a través dun acordo de xunta de goberno, que agardo que levemos no día de mañán para bueno, que se pronuncie con todos esos informes sobre a viabilidade de asumir a encomenda de xestión directa dos servicios públicos de hora e do guindastre, sen prexuicio de logo da posterior concreción das condicións xurídicas e económicas do encargo, e de que o modelo definitivo que ten que pasar evidentemente polo pleno da corporación, e que sí que terá que decidir competencialmente o pleno da corporación. Nos aí rematamos os traballos que nos levaron estos meses. Creemos que estamos en disposición de que TUSA asuma esa encomenda despois da variación do obxecto social, e que o traíamos a debate despois da decisión do Consello de Administración a este pleno da corporación, para decidir se ese é o modelo que vale ou non vale. Bueno, aí traballouse contra reloxo. Eu creo que era unha boa oportunidade. É certo que había pouco tempo, é certo que todo este tipo de situacións o máis problemático é como asumir o persoal, na medida de que a asunción do persoal non pode ser unha entrada pola porta de atrás na función pública, ten que ser unha interinidade pendente de regularización por concurso público, e tamén na medida en que o corsé legal actual dificulta moitísimo a remunicipalización, moitísimo, porque estamos con cuestións como a tasa de reposición, con cuestións tamén do teito de gasto, e evidentemente, bueno, nos creemos que a día de hoxe vai haber unha proposta seria para prestar o servicio directamente dende a propia sociedade, dende a propia TUSA, e iso dependerá da decisión que adopte o pleno unha vez que vexa todos os análisis. Teño unha segunda quenda, vou rematando con outro tipo de cuestión. O tema da encomenda de xestión do consorcio para a xestión do multiusos, o proceso de sociedade mixta, como sabedes, e se ten falado informalmente no consorcio, pero eu tive a posibilidade de estudiar o informe de Abogacía de Estado deste ano respecto á concesión. A concesión en estes momentos, tanto a encomenda de xestión como do que é o propio modelo de xestión que decidiu o Concello, seguramente haxa que adiala hasta o 19 de maio de 2017 para facelas coincidir as dúas, incluso polo propio informe que recolle a Abogacía do Estado. Pero dito isto, eu creo que a Abogacía do Estado é clara, non? É dicir, non pode haber unha encomenda de xestión a unha parte do consorcio na que logo o propio Concello adopte unha fórmula mixta onde a maioría porcentualmente a sociedade é privada. Temos que ir a unha sociedade mixta onde a maioría sexa pública, e eso obriga a finiquitar a sociedade mixta actual e a impulsar un proceso cunha sociedade mixta de maioría pública. É unha remunicipalización per se? Non, pero é polo menos un cambio no rol de influencia do que é unha sociedade mixta cunha maioría porcentualmente da mesma no que é a entidade pública. Eu creo que é neso no que temos que traballar. Eso obriga a regularizar a propia sociedade xave,
obriga de alguna maneira a regularizar pois, todo o que eran as súas contas a nivel mercantil, obriga a co horizonte pois, de menos dun ano de alguna maneira a pechar esa posibilidade desa sociedade e a abrir unha nova xestión cunha nova sociedade onde a maioría sexa pública. Esas son as cuestións máis a curto prazo. Respecto á cuestión do lixo e respecto á cuestión do transporte, non vou a xerar falsas expectativas, non o sei, pareceme que hai pouco tempo para poder definir un modelo de remunicipalización no proceso dun ano, polas experiencias que eu veño de vivir. Outra cuestión é sobre o servicio de auga que remata ao final da legislatura. Eu creo que aí sí que hai o tempo suficiente para traballar con garantías para a prestación dun servicio directo, pero temporalmente creo que hai. Outra cousa é o que podan detectar os estudios na prestación do servicio, os custos e dendo o convencemento que a prestación para os veciños e veciñas sin estigmatizar a externalización ten que ser mellor. Logo na segunda quenda entrarei sobre outro tipo de cuestións que agora non me dá tempo e xa me estendín 2 minutos e medio máis, co cal pido disculpas. Ora, como sería? Volves? Vale. Agora serían 5 minutos cada grupo e pechar outra vez o intervinte con outro turno contra que nadie. Bueno, por comentar varias cuestións, non? Bueno, a primeira delas para min que é importante, non? Evidentemente, os procesos de remunicipalización ou de reversión ou a xestión directa polas administracións públicas dun servicio que previamente estivo externalizado, pois son complexas, pero son complexas hoxe e eran complexas hai un ano, non? Digo isto porque, claro, o tema de xerar falsas expectativas, quen seguro que non xerou falsas expectativas son os grupos que hoxe facemos parte da oposición a respecto do que iba a facer este goberno, non? Eu creo que as expectativas non se xeran solas, non? Se relemos o programa electoral de Compostela Aberta, se rescoitamos algúns dos debates e algúnas das cousas que fixemos en unha campaña que foi hai menos dun ano, pois veremos que as expectativas non nacen por ciencia infusa, non? E se temos algo máis de memoria, eu traí aquí unha nota de prensa dun dos grupos que os están integrados tamén en Compostela Aberta, neste caso de Esquerda Unida, dai tan solo 2 anos, onde decía literalmente, non? Tal e como manifestamos nas emendas aos anteriores orzamentos municipais, retomar a xestión pública do servicio de recollida, eliminación e tratamentos de residuos sólidos urbanos, debido a que a concesión, entre paréntesis, privatización outorgada a Urbaser, remata a finais de 2014 en lugar dun novo concurso privatizador como promove o Partido Popular, non? Entón, claro, isto hai 2 anos, hai menos dun ano, pois decíamos tamén outras cousas. Entón, eu coincido en que creo que non se deben crear falsas expectativas na cidadanía, pero, bueno, as expectativas que poida haber de remunicipalización de servicios públicos por parte deste goberno creo que non son imputables, desde logo, os grupos da oposición, non? Con respecto ás cuestións concretas, vamos a ver, eu podo entender, señor alcalde, que hai concesións complexas, podo entender que había problemas e que hai problemas, e algún non menor, en algún dos ámbitos que vimos falando. Ahora, creo que houve unha falta de previsión en algúns aspectos que non é justificable. Quero dicir, cando o novo goberno toma posesión o 15 de xuño, ten un cadro deste, porque o recibimos todos os grupos da corporación, que a data de finalización de todos os servicios que están externalizados, cales son prorrogables, cales non son prorrogables e en que situación están, non? Entonces, eu podo entender todas as complicacións que pode haber dentro da rede de centros socioculturais. O que non podo entender é que en 9 meses non se dé ningún movimento, non? Quero dicir, porque, pois se poderá volver a licitar, se poderá intentar cambiar o modelo de xestión, poderás intentar dividir en lotes, poderás intentar remunicipalizar, o sea, hai múltiples alternativas. A que creo que non é alternativa é a que se fixo. Deixar que vaya pasando o tempo, que pasen 9 meses, acaba o contrato, e agora mesmo estemos nunha situación que para min, falaremos despois disto, pero, bueno, cando menos é complexa, e é que temos un concurso que é de máis de 1,5 millón de euros que agora mesmo se está prestando sin ningún tipo de soporte contractual e legal, non? Bueno, entonces, creo que hai cousas nese sentido que non están suficientemente justificadas. O tema de Xade, vamos a ver, eu filosóficamente, entre unha empresa mixta con maioría de capital público a unha empresa mixta con minoría de capital público, non teño dúbida, quedome ca primeira, non? Agora ben, eu tamén quero pôr unha cousa en riba da mesa. Eu creo que Xade, con todas as limitacións e con todas as deficiencias que as tivo,
eu creo que un exemplo de optimización tamén de recursos por parte das administracións públicas. Eu quero lembrar, porque non hai tantos anos, esa instalación, o caso Multiusos Fontes do Sar, un investimento moi grande por parte do consorcio, estaba pechado a cal e canto, non? Quero dicir, houve a posibilidade de optimizar os recursos, de ofertar servicios deportivos de calidade a precios populares para o conxunto da poboación, e houve unha xestión que non só non produzo pérdidas para administracións públicas, sino que creo que tivo amplos beneficios, non? Por lo tanto, si se pode mellorar a participación pública nesa sociedade, por min perfecto. O que teño dúbidas, o galla que me equivoque, é que haxe interese real por parte privada de ter unha participación nunha empresa deste tipo con unha participación minoritaria. O gallá sexa así, e o gallá dentro dun ano pois estemos nunha reformulación desa xestión pois todavía máis pública, non? Co tema do da hora e o guindastre, vamos a ver, eu vexo varios problemas. Un de tipo legal, pero bueno, non son xurista, non me vou meter nesto, non? Pero claro, o tema do guindastre supoño que se pode interpretar como un servicio esencial, non? Porque claro, se non houbera guindastre en Santiago e hai alguén que aparca no meu vado e non podo sacar o coche, pois algunha responsabilidade terá o Concello que me goberna, non? Entón entendo que se poderá entender como un servicio esencial. O da hora, e sobre todo despois do que pasou en algunha cidade como Lugo, pois creo que en sede judicial sería cando menos discutible, non? Entonces, bueno, aí hai unha sentencia, bueno, a min todo eso me plantexa dúbidas, e incluso no debate da remunicipalización eu creo que non só debe ir o modelo de xestión desde a perspectiva de se é público ou está externalizado, sino o modelo de xestión en sí mesmo, non? Eu creo que habría que explorar tamén outras posibilidades, como a que ahora mesmo, por exemplo, hai no Concello de Pontevedra, onde non se ten este servicio de hora, pero hai mecanismos para garantir a rotación dos vehículos, non? Despois, con respecto ao tema do transporte urbano, eu entendo que ademais este sería un dos ámbitos pois, que é máis complexo. O único que plantexaba é que creo, desde unha perspectiva formal, tamén recoñezo as miñas limitacións novamente de tipo xurídicas, pero eu creo que a prórroga, ainda que sexa tácita, que debe levar para ello un acordo cando menos da Xunta de Goberno onde se acorda esa prórroga, ata onde eu sei, polo menos no caso do transporte urbano, creo que non a houbo, non? E por último, unha cuestión con respecto ao tema das escolas infantís, o tema dos comedores ou outro tipo de servicios impropios. Eu son un firme defensor de que dotarse de servicios impropios ten que ser o ultimísimo dos recursos, o ultimísimo, e creo que a medio prazo é problemático. Outra cousa é que defendo que no seu momento, pois, ante a falta de alternativa por parte do goberno galego de crear prazas públicas de escolas infantís en Santiago, pois o Concello dotase por esa vía, pero creo que ten que ser desde logo a última. Eu creo que con respecto a comedores, con respecto a escolas infantís, o que ten que haber unha interlocución tamén seria co goberno galego a respecto a posibilidade, polo menos de plantexalo con seriedade, un mecanismo de reversión deses servicios a quen ten as competencias propias, que neste caso ten que ser a Xunta de Galiza, non? E por último remato, perdón por me pasar de tempo, só unha cuestión, non? Con respecto ao tema dos centros socioculturais, a ver, eu certamente creo que hai un problema co tema da cesión ilegal de traballadores. Creo que houve moitas cousas que se puderon corrixir nos últimos anos e que non se lles meteu man, pero desde logo creo que os problemas non se arranxan ou mirando para outro lado ou deixando que o tempo os agrande ou os apodreza, non? Entonces, nese sentido, eu creo que estamos agora mesmo na peor das situacións posíveis, que cun contrato dunha cantidade moi elevada, porque claro, ese 1,5 millón de euros por rateado mes, pois habrá que vir a recoñecemento extrajudicial de crédito pois a unha media de 100.000 euros por mes, aínda que se licitara un novo concurso que leve 3 meses, pois estamos en 5 ou 6 meses pois nunha situación cando menos anómala, non? E se antes discutía o da hora do guindastre, o que creo que en sede judicial non é moi discutible, é que se cataloguen como un servicio imprescindible, aínda que eu poida considerar moi importante, uns centros socioculturais que pechan en verán, que pechan os luns, que hai unha parte importante deles que só abren para determinado tipo de actividades, non? Por lo tanto, eu creo que eso sí que é urxente solucionalo ben e solucionalo xa, non? Gracias, Rubén. Paco Reyes, a súa quenda. Grazas, señor alcalde.
É certo que despois de moitos anos nos que se foron ampliando os servizos públicos de carácter local e se foi impoñendo a súa xestión indirecta a través de diversas fórmulas de colaboración público-privada, recentemente se vai asumindo a necesidade de abrir un debate sobre a idea de que a xestión dos servizos públicos locais debe volver a mans públicas. A modo de exemplo deste debate favorable á recuperación da xestión dos servizos a favor da xestión directa, vou citar soamente dous exemplos: o informe da Universidade de Greenwich de 2012 e o informe do Tribunal de Cuentas de 2011 sobre as condicións de prestación dos servizos públicos municipais en municipios de poboación inferior a 20.000 habitantes, que claramente defenderían esta devolución á xestión pública directa. Neste sentido, o programa electoral de Compostela Aberta contén, entre outras referencias, os seguintes compromisos con respecto á posible municipalización de servizos públicos no Concello de Santiago de Compostela. Na páxina 8 di que, en canto se den as condicións para que iso sexa posible, os contratos serán adoptados polo Concello. Para iso será necesario, como mínimo, unha auditoría da débeda do Concello e das concesións que operan con servizos públicos. Na páxina 59 di que van iniciar o camiño cara á recuperación da xestión municipal, da xestión de residuos na medida do posible mediante fórmulas que potencien a economía social e a corresponsabilidade. E finalmente na páxina 69 din que se comprometen a facer un calendario e comunicarlle á cidadanía un plano de retorno progresivo á xestión pública e directa daqueles servizos municipais privatizados ou entregados á xestión privada. O certo é que nestes primeiros 10 meses de goberno de Compostela Aberta, todos os servizos públicos de competencia local externalizados viron como ou ben se prorrogaba a concesión coa empresa privada que viña prestando o servizo, ou se convocaba un novo concurso para continuar co externalización do servizo, ou se mantiña dita externalización a través de encargar unha empresa a prestación do servizo sen contrato e a través de recoñecementos extrajudiciais de crédito. Así foi para as escolas infantís, para os comedores escolares, para o guindastre a hora, para o transporte público urbano, para a xestión de Xade, que vai terminar agora en xuño e non vai dar tempo de facer outra cosa que prorrogar, para a xestión das actividades dos centros socioculturais. O certo é que non se pode negar que nestes 10 meses Compostela Aberta convertiuse no goberno das prórrogas. Por tanto, que esperamos de Compostela Aberta o cumprimento do seu programa electoral no sentido de achegar un análise custe-beneficio das diferentes opcións de xestión dos servizos públicos locais e a resposta ás seguintes cuestións. Ten Compostela Aberta un calendario de actuacións dirixido á toma de decisión e posterior desenvolvemento dun proceso de municipalización dos servizos externalizados polo Concello? Cale? A estrategia de Compostela Aberta é municipalizar ao termo do período de xestión indirecta ou teñen plantexado, nalgúns casos, o rescate expropiatorio con pago de justiprecio? Neste último caso, existen os informes técnicos e xurídicos que fundamentan o interese público do rescate? Existen os informes de intervención referentes á indemnización que levaría a expropiación? Esta indemnización está contemplada nos orzamentos do Concello para 2016? Por que non se contemplou esta eventualidade e se fixo unha proposta de marco orzamentario plurianual para ese efecto? Respecto do persoal, teñen previsto a subrogación do mesmo ou entende que se existe persoal na administración do Concello para desenvolver o servizo, de modo que os traballadores que ata agora prestaban o servizo perderan o seu posto de traballo? E por último, ten Compostela Aberta un informe xurídico que teña en conto disposto pola normativa comunitaria e pola Comisión Nacional de los Mercados e a Competencia? Moitas grazas. Gracias, señor Paco Reyes. Señor Agustín Hernández. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Falaba o alcalde na súa intervención de expectativas. Claro, hai que facer unha reflexión respecto de quen xerou esas expectativas. Non hai máis que ver os principios de Compostela Aberta, o seu manifesto e o propio programa electoral desa agrupación para darse de conta de que falaba de rematar, e ligo textualmente, coas privatizacións, de facer un calendario para un plan de retorno á xestión pública e directa dos servizos municipais privatizados ou entregados á xestión privada. O marco legal, cando Compostela Aberta fixo ese programa, era coñecido, a cidade era coñecida e a súa realidade tamén, alo menos para os que vivíamos nela. Dá a sensación que para o alcalde non era tan coñecida, dende o momento que agora o alcalde matiza, e matiza moito. Agardo que logo despois, na súa segunda quenda, traslade ese calendario que foi un compromiso cos, alo menos, seus votantes, ou aqueles que pensaron que ian cumprir o seu manifesto. Fala o alcalde de falsas expectativas, fala do alcalde de complexidade, podemos estar de acordo en estas dúas expresións, de traballo de moito tempo, de non frivolizar, de inicio complicado, de imprevistos, de anulacións xudiciais, de feitos sobrelevados, de feitos sobrevenidos, de situacións sobrevidas, de gañar tempo.
É certo que nós quixemos fai 4 meses coñecer cal era o calendario da municipalización dos servizos. O alcalde pois non respostou con cuestións concretas. Agora xa temos algún dato respecto do guindastre e da hora, tamén do multiusos, pero o que é evidente é que esta situación nada ten que ver con aquela claridade do seu programa que aseguraba a recuperación xeral dos servizos privatizados para liberalos das poutas das empresas privadas. E a pesar diso, a verdade é que os únicos pasos reais que temos pois comprobado son os que acaba de suliñar o alcalde, e tamén, eso sí, os dados polos técnicos e polos propios representantes do goberno viaxando para informarse do que se fai noutros lugares, que eu saiba en Madrid ou en León, tamén en Pontevedra, para coñecer como é a mobilidade en Pontevedra, cando Pontevedra é unha das capitais de Galicia que non ten transporte urbano, e, por certo, unha das capitais onde un alcalde nacionalista pois aplica sin menor recato o tema de que a empresa privada pode ser eficaz e pode ser eficiente se é suficientemente controlada, existen os mecanismos de control dende as administracións. Por lo tanto, o que comprobamos é que se seguen prorrogando os mesmos servicios que se viñan prestando por empresas, o lixo, as escolas infantís, os comedores escolares, o mantemento do viario, a sinalización viaria, a xestión de tributos. Eso sí, vostedes aplican outra cuestión, externalizan traballos a través de contratos adxudicados a dedo. Eso sí que o fan vostedes. Podería decir moitos exemplos, informes sobre normativa local, a posta ao día da base de datos de protocolo, a organización de procesos participativos, os presupostos participativos, actos diversos, traballos de informática ou simples tarefas de coordinación entre unha longa lista de encargos que contratan vostedes fora do ámbito do Concello. É dicir, unha mostra, alcalde, de auténtico fariseísmo político. Non só se manteñen e prorrogan os servizos externalizados, sino que se externalizan traballos que ben poderían ser asumidos con plenas garantías por os cualificados traballadores e traballadoras municipais que forman parte dos diferentes departamentos dende o Concello. Nos, dende o Grupo Municipal Popular, consideramos que a xestión dos servizos debe guiarse pola eficacia e pola eficiencia, e que as empresas privadas, mediante a concorrencia competitiva, poden ser un modelo desexable e pode favorecer o interese público. Por lo tanto, nós creemos que o Goberno debería de facer unha reflexión ao respecto desta cuestión, debería clarificar cal é o seu calendario, se é que o ten, debería facer precisamente o diferente ao que está a facer. Temos un exemplo, a nave 5, sacan vostedes a concesión a nave 5, chea de incertidume, chea de imprecisións. Van deixar vostedes nas mans da iniciativa privada cun prego que será motivo, e o tempo dará razón a este portavoz que está falando, de moita controversia, de moitísima. Eso é o que non hai que facer. O que hai que facer é facer unha programación seria do que pretende o goberno cos diferentes servizos externalizados. E, por certo, alcalde, ten vostedes moitísimos para cumprir o seu programa, non soamente o guindastre, non soamente o multiusos, parques e xardíns, iluminación pública, centros socioculturais, xestión de tributos e multas, comedores escolares, escolas infantís, mantemento e xestión das instalacións deportivas, xestión de tráfico, sinalización, reposición de lousas ou, por exemplo, mantemento dos viarios. En definitiva, a nós gustaríanos coñecer cal é a súa programación para cumprir ese programa electoral que non temos ninguna dúbida que obedecía a un descoñecemento meridiano da realidade desta cidade. Chegaron vostedes, señores de Compostela Aberta, demandando remunicipalización. Prometeron o imposible e o único que fixeron foi prorrogar, deixar sin cobertura legal e vivir na permanente alegalidade cos comedores escolares, cos centros socioculturais, co lixo, con transporte público, a iluminación, o pintado, etc. Moitas grazas. Tengo unha capacidade para facer unhas intervencións sin a mínima autocrítica que resultan absolutamente sorprendentes, señor Agustín Hernández, non? A ver, é unha cuestión xeral.
leuse as partes do programa sobre a remunicipalización e eu creo que son coincidentes co que eu dixen de non xerar falsas expectativas e da complexidade do proceso das mesmas, non? De feito, aquí, máis alá de posicións confesionais respecto ao positivo que poden ser modelos de externalización, e un non estigmatizo os mesmos da empresa privada, certo que pode haber coincidencias co BNG e co Partido Socialista, pero é certo que nomeadamente o Partido Socialista gobernou esta cidade durante moitísimas legislaturas e non se iniciou ningún proceso de remunicipalización, nunca. No? Incluso todo o contrario, todo o proceso que houve de concesións foi un proceso impulsado dentro dun goberno do Partido Socialista. Eu digo iso porque asumimos o mandato e asumimos o horizonte, e de feito, en breve este pleno da corporación terá a posibilidade de fixar a posición de cal ten que ser o modelo de xestión, con auditoría interna, con equilibrio económico, con informe xurídico e informe de persoal, e decidir se compensa ou non compensa facer unha xestión directa do servicio da hora do guindastre con un personal e a través dunha sociedade como é Tusa. Ese é o calendario, non? Pero respecto a determinadas cuestións, señor Agustín Hernández, a ver, cando nos chegamos aquí, os contratos de prestación de enerxía eléctrica non estaban regularizados, non estiveron nunca regularizados, veñen sempre a recoñecemento extrajudicial de crédito, cantidades inxentes, dende hai anos, só estiveron regularizados o primer ano despois da liberalización do mercado porque había unha obrigatoriedade, logo nunca máis. E todos os xuntas de goberno levamos recoñecementos extrajudiciais do contrato de enerxía eléctrica por centos de miles de euros. A pesar deso non se corta a enerxía eléctrica nesta cidade. Vais iniciar o procedimento de regulación coa idea únicamente por un ano, coa idea logo de poder intentar contratar a través dos diferentes concellos da mancomunidade nas millores condicións. Pero que non chega solo con eso, é que estamos falando da remunicipalización do do guindastre porque é unha sentencia dunha concesión do Partido Popular que obriga a redefinir o modelo. É que non só a iso, é que a maiores hai unha sentencia que anula concesións das escolas infantiles que nos alteran o calendario. Tamén baixou o goberno do Partido Popular. É que non só a iso, é que dende que entramos todas as facturas dos centros socioculturais de Arastibarca, Rubén, van a recoñecemento extrajudicial de crédito. Todas, con contrato en vigor, todas. Por qué? Porque polo proceso de cesión ilegal de traballadores a proposta que fixo inicialmente a empresa pola cal foi adxudicado o servicio de persoal non coincide ca situación actual despois de que moitos dese persoal pasara a formar parte do persoal público do Concello. Hai incluso un inicio de extinción de contrato impulsado por personal e por contratación e por intervención. Todas as facturas de todos os meses, dende maio de 2015, foron por recoñecemento extrajudicial con contrato en vigor. Claro, pois está moi ben. Eu, respecto á cuestión dos centros socioculturais, vais a ir agora a licitación, pero o asesoramento que se están a facer dos priegos e das condicións non é menor, porque se o que é a asunción de 8 traballadores de todos os que prestan o servicio tuvo un custo para o Concello de 800.000 euros, canto poderían ser o custo das decenas de traballadoras que hai? Canto podría ser? Multipliquen para o Concello e para as arcas municipais. Entón hai que blindar a nova prestación do servicio de alguna maneira, e a min é un dos problemas no Concello que máis me quita o sono. E se non saiu o inicio da licitación e os plegos foi porque hubo que pedir múltiples asesoramentos para poder ter todas as garantías nun proceso sensible. Polo tanto, iremos traendo ao pleno na medida en que podamos e vexamos posible, sempre con todas as garantías, propostas de remunicipalización, pero van a ter que contar con todas as propostas e non se alteren, señor Agustín Hernández. Nesta vida hai que ter paciencia, a legislatura é moi larga, entonces son 4 anos e evidentemente poderemos ir nos modulando respecto a ese tipo de cuestións, non? E tamén co tema da remunicipalización, faltaría máis. Damos por remate a comparecencia. E pasamos ao seguinte punto na
na orde do día, que sería esta vez a comparecencia do concelleiro delegado dos Pazos Cidadáns, acordánase un plenario ordinario do día 28 de abril de 2016. Quen fai a defensa da solicitud de comparecencia? Eu. Moitas grazas. Esta comparecencia trae conta da Rúa das Carretas, non o respecto do resultado, que pode ser opinable do resultado da obra, sino da actuación municipal o respecto de como chegamos a ese resultado. En calquera circunstancia, o cumprimento da lei debe ser peza clave no funcionamento democrático das institucións. As administracións deben velar, polo tanto, para que o imperio da lei sexa sempre respectado. Obviamente, se as administracións deben velar polo cumprimento das normas, nas súas actuacións que promoven e que impulsan, non poden prescindir de xeito groseiro do cumprimento da normativa. Con esta solicitude de comparecencia queremos poñer de manifesto o incumprimento da normativa por esta corporación, a deixadez, a indolencia e, en definitiva, o desprezo máis absoluto ao marco legal que, paradóxicamente, esta administración exixe de xeito estricto a todos e cada un dos veciños e das veciñas. Unha administración como a do Concello de Santiago, que é extremadamente exixente coa normativa urbanística e patrimonial no ámbito da cidade histórica, e nós estamos de acordo con iso, prescindiu de calquera rigor o actuar nese ámbito. Un incumprimento da norma que xa é de por sí grave. Resulta de todo inaceptable cando presuntamente lesiona o interese xeral e produce un prexuicio á propia administración que incorre en dito incumprimento. En definitiva, un prexuicio a todos os veciños e veciñas. Con esta comparecencia e co recurso que temos presentado, pretendemos denunciar un comportamento que ten como resultado que a excepcionalidade se acabe convertendo no procedimento normal, porque non é normal que se execute un proxecto diferente ao contratado. Non é normal que se prolongue unha obra en máis do dobre do prazo inicial sin acreditar que non hai responsabilidade do contratista e sin aplicar as penalizacións previstas no propio contrato. Non é normal que non se pidan os informes preceptivos. Non é normal, tampouco, que se leven a recoñecemento extrajudicial de crédito todas as certificacións da obra a partir da número 5. E non é normal o levantamento de cada un dos reparos manifestados pola interventora nos sucesivos informes que realizou ao respecto deste expediente. Nunha obra de algo máis de 622.000 euros, únicamente se certificaron correctamente 274.000, é dicir, menos da metade da obra executouse dentro da lei. Señor Duarte, preocúpanos o que representa a tramitación desta obra como sinal de identidade dun goberno fora da lei. Se non nos fallan os nosos cálculos, nos últimos 6 meses, desde que están vostedes gestionando esta cidade, entre novembro e abril, procederon a levantar no menos de 20 reparos da interventora por un importe total de 1,7 millóns de euros. Converten, en definitiva, o excepcional no habitual. Un mal camiño. En definitiva, señor Duarte, realizámoslle unha batería de preguntas que figuran no texto da nosa solicitude para que xustifique, se é que pode, as irregularidades que detectamos neste expediente, porque resulta irregular unha ampliación de prazo en máis do dobre do inicial sin justificar o porqué de non repercutir a empresa as súas posibles responsabilidades. Que intereses teñen vostedes en favorecer a esa empresa? Tamén é irregular a redacción do proxecto modificado e a súa execución sin ter a debida autorización. E, por último, é unha irregularidade a execución dunha obra no casco histórico sin solicitar e obter os informes pertinentes tal e como é de aplicación a calquera veciño dese ámbito e vulnerando tamén os acordos da Comisión Asesora. Esperamos, pois, as súas explicacións a cada unha das cuestións formuladas coa antelación debida e que se recollen no escrito registrado no seu día e que non vou repetir por en aras da brevidade. Moitas gracias e máis nada. Señor Duarte. Moi boas tardes a todos e todas, compañeras da corporación, e alégrome de que veñan estas preguntas, porque realmente, antes de empezar a miña intervención, eu diríalle ao señor Agustín que pode darse a volta, ten detrás a señora Teresa Gutiérrez, e podría empezar por preguntarlle a señora Teresa Gutiérrez por que firma o 13 de abril de 2015 un acta de replanteo da obra na que xa consta
xa consta, e así o leo, así mesmo indicar que no proceso de obra se dará cabida a aquelas recomendacións efectuadas pola Comisión de Casco Histórico e polos servicios técnicos municipais que non foron incluídas na aprobación do proxecto. Como todos ustedes saberán, pois o lóxico sería que as recomendacións da Comisión Asesora houberan sido incluídas no proxecto e sacado a licitación. Non se fixo así durante a tramitación do anterior goberno e se optou por incluir esas recomendacións da Comisión Asesora durante a execución da obra. Por lo tanto, aquí está a primeira acta asinada pola señora Teresa Gutiérrez, na cal dice que non se vai facer un modificado, sino que se van introducir as modificacións, as recomendacións da Comisión Asesora durante a obra. Pero tamén se podría volver a facer outra pregunta a señora Teresa Gutiérrez, que ten usted atrás, porque pregúntame en que momento tivo coñecemento este concelleiro dos retrasos que iba a ter a obra. E entón, eu poderíalle ler a acta do 26 do 5 do 2015, na cal, nunha reunión mantida co director da área DUS, do Ignacio Soto, os jefes de obra, pois se fala que recíbese as indicacións por parte do Concello para alteración dos ritmos previstos de obra pola presencia de estadas, de andamios, na fachada do asilo durante un prazo estimado de 2 meses. A necesidade, polo tanto, do incremento do prazo por un tempo equivalente dada a imposibilidade de convivencia de traballos tanto por operatividade como por seguridade e a obriga de paralizar as intervencións sobre a área afectada e o traslado de ámbito da obra de acordo coa vontade do Concello de respetar e priorizar os traballos sobre o asilo. Por lo tanto, parte desas preocupacións que ten o señor Agustín Hernández podía resolvelas facilmente preguntándolle a que naquel momento era a súa compañera de corporación e responsable da área de desenvolvemento urbano sostible. Pero preguntan vostedes tamén cousas como por que ao prolongarse os traballos arqueolóxicos non se propuso a paralización do resto dos traballos e a tramitación dunha prórroga. Se vostedes saben algo de obras, terán que saber que os traballos de control arqueolóxico teñen que desenvolverse simultaneamente ca obra. Se non hai obra non pode haber control arqueolóxico. Por lo tanto, é bastante evidente que mentras se desenvolven os traballos de control arqueolóxico non se pode paralizar a obra. Eso sí, en canto a referencias de ampliación do prazo, como decía, a primeira ampliación do prazo é precisamente por esta referencia que fai a acta do 26 do 5, na cal xa se di que haberá, por culpa do andamio existente no asilo, un retraso de 2 meses. Simultaneamente, polo control arqueolóxico, que dou un dato, o control arqueolóxico supuso un incremento do 750% sobre o previsto, 7 veces e media máis, e a aparición de diferentes estructuras arqueolóxicas correspondentes co foso medieval da cidade obrigou a modificación dos trazados das redes para non afectar a estes achádegos arqueolóxicos. Ademais de modificación das redes, houve que tomar algunhas decisións na obra, como a eliminación de varios dos árboles, quedando únicamente un como unha referencia do previsto no proxecto, pero precisamente a raíz dos informes de arqueoloxía, cumprindo escrupulosamente os informes de arqueoloxía, decidiuse adaptar o proxecto. Cando se pregunta, polo tanto, cando tivemos coñecemento de que o proxecto requería unha modificación, como digo, esa información xa lla podía haber contestado Teresa Gutiérrez, que o 13 de abril di que o proxecto haberá de adaptarse ás recomendacións da Comisión Asesora. A Comisión Asesora, no seu informe, solicita a supresión do carácter de porta do acceso pola rúa García Sabel. Fala de facer un estudio pormenorizado e unha simplificación dos pavimentos na rúa, e fala tamén da necesidade da conveniencia de liberar de mobiliario o espacio central da rúa. Todas elas propostas que constan por escrito no informe da Comisión Asesora e que podían haber dado lugar a un modificado ou, como decidiu a concelleira no seu momento, facer as modificacións durante a obra. Por lo tanto, estas propostas da Comisión Asesora non recollidas polo anterior goberno nun modificado previo a contratación, bueno, pois óptase por levar adiante e executala introducindo durante as obras esta modificación. É unha decisión que tomou a anterior concelleira e eu non discuto se é boa ou mala, pero é algo que está tomado anteriormente a anos.
O que se decide, tendo esta decisión, é, por parte da dirección facultativa e dos técnicos municipais, ir levando un control exhaustiva, tanto técnico como económico, e sorpréndeme cando vostede fala de un grave prexuicio aos veciños, eu diría que o que se intentou facer foi disminuir os tempos e, sobre todo, é unha obra que ten un modificado a coste cero. Creo que aí ese control que houbo da parte técnica e económica fíxose basicamente para evitar que o modificado supusese maiores retrasos. Por que? A introducción das modificacións do proxecto propostas pola Comisión Asesora, máis das seguintes modificacións que puideron aparecer polos criterios arqueolóxicos e outras como puideron ser a supresión das árbores ou o trazado das instalacións, estrictamente deberían dar lugar a unha paralización e un modificado en cada unha destas decisións, destos cambios de proxecto. O que se decidiu, por non causar molestias precisamente, foi esperar a ter claras todas as modificacións que iban na liña do que pedira a Comisión Asesora e aí sí facer ese modificado que se solicita por parte do técnico redactor, modificado a custe cero e que, polo tanto, ao tramitarse ao final, permitiu que non houbera unha paralización de obras e que non se causasen maiores molestias aos veciños. E que, como digo, non unha decisión desta Consellería, era unha decisión xa tomada da anterior. Ao respecto da ampliación de prazo e da redacción do modificado solicitada, debemos de informar que esta ampliación de prazo foi solicitada o 23 de novembro, foi tramitada, o Servicio de Contratación pediu unha aclaración á Dirección de Obra que foi contestada pola Dirección de Obra o 24 de decembro. Si é certo que durante esa fase das vacacións, dos técnicos existentes e das datas de Nadal, ademais do cambio do técnico de control da obra, que se produzo durante ese tempo, houve un retraso na comunicación, pero nunca houve un informe que non avalase a prórroga das obras. Todas as prórrogas das obras están avaladas por informes técnicos nos cales se di que haberá que primar a calidade da execución da obra sobre os prazos, dicindo que se a execución da obra se fixera con dúas cuadrillas ao mesmo tempo, o resultado non sería o mismo en cuanto a calidade da obra que o existente. Por lo tanto, como decía, a decisión da realización dun único modificado do proxecto ten que ver con que cada modificación supón a paralización da obra mentras este non está aprobado, polo que entendeuse que era mellor manter o criterio que xa se seguía desde antes de entrar este goberno, de recoller nun único modificado todas as propostas, tanto as que propusera a Comisión Asesora como as aparecidas durante a obra, evitando paralización e molestias aos veciños da rúa. Diante da pregunta de por que non se volve a presentar o proxecto modificado á Comisión Asesora, porque as modificacións que hai veñen avaladas polos informes arqueolóxicos e porque as modificacións que hai dan cumprimento estrictamente ás peticións da Comisión Asesora, sendo, por exemplo, estas as que motivan a eliminación de mobiliario e sinalización en coherencia con estes informes de dita Comisión. Por lo tanto, creo que o control desta obra, con este modificado que realizouse sin custe para o Concello, equilibrando os custes de asumir o control arqueolóxico, compensar que a disminución de mobiliario, pero fixose un modificado sin ningún tipo de custe, evitouse ter que facer modificados cada vez que aparecera un novo achado arqueolóxico ou cada vez que se tuvera que tomar unha nova decisión que houbera suposto paralizacións de obra. E, polo tanto, gustaríame aclarar, neso que usted fala do recoñecemento extrajudicial do crédito, decir que este recoñecemento extrajudicial de crédito ven motivado por ter continuado ca obra sin ter aprobado ese modificado. Pero esta, que é unha decisión xa iniciada no anterior goberno municipal, este goberno decidiu seguir adiante facendo un único modificado, porque senón estaríamos, para poder facer o pago desas certificacións, teríamos que ter aprobado ese proxecto. Mentre non se aprobaba ese proxecto, a obra tería que estar parada e o que queríamos era precisamente disminuir as molestias aos veciños.
Polo tanto, o criterio deste goberno con respecto á obra de carretas foi sempre tratar de ocasionar as mínimas molestias aos veciños, que levaban meses ca rúa cortada, e foi riguroso co orzamento económico, pois non se produciu ningún incremento na execución da obra con respecto ao presuposto de licitación inicial e cumprindo escrupulosamente cos dictames da Comisión Asesora, tendo moito que ver nos retrasos os diferentes problemas que foron aparecendo e tal como quedan explicitados nas diferentes actas de obra e, sobre todo, tendo en conta que o que velábamos era porque houbera un control da calidade da obra e un control orzamentario e, polo tanto, podemos decir que a obra está rematada cunha calidade o acorde do diseño e do proxecto e, sobre todo, sin ningún incremento de prezo. Gracias, Jorge. Rubén Cela, súa quenda. Sí, eu moi brevemente, señor alcalde. Nos, o noso grupo, o Bloque Nacionalista Galego, no mes de marzo, pois públicamente nunha roda de prensa pois requeríamos precisamente explicacións do que acontecera no ámbito da obra de carretas, non tanto por este modificado do proxecto como sobre todo pola segunda prórroga, non, que expirara o 18 de marzo, non? Segundo un informe da Xunta de Goberno, pois eu creo que queda tamén contrastado pois de que a tramitación desde logo non foi a correcta, non? Nese sentido, o noso grupo reiterou esa advertencia da demora das obras en carretas cando a data inicial de remate, pois como saben, era o 13 de setembro de 2015, logo de conceder unha primeira prórroga o 27 de novembro, a que seguiu un intento de segunda prórroga mal tramitada e un modificado da obra con problemas de xestión no seu procedimento que expirou o 18 de marzo sen que a actuación tivese concluído, non? Na documentación desa Xunta de Goberno figura un informe para a ampliación da segunda prórroga que, se ben é certo que conta ca conformidade da Asesoría Xurídica Municipal, non foi proposto para a súa aprobación polo órgano de contratación, polo que non se tramitou desde o noso punto de vista do xeito debido, pese a que se alude o interese público e a que a empresa cumpriu as súas obrigas contractuais e non se ocasionaron persuicios a terceiros. En canto ao proxecto modificado, que facía referencia agora o concelleiro, nese mesmo informe o que se explicita é que hai unha serie de circunstancias xenéricas e inconcretas que non se consideran, digo, nese informe dabondo xustificadas polo Departamento de Contratación. Por lo tanto, nos non poñemos en tela de xuicio o resultado final da obra. Desde logo, benvidas obras cunha finalización como a de carretas e que non veñan moitas máis obras cunha finalización como Carreira do Conde, pero en calquera caso o que sí que creemos é que houbo erros e erros de bulto na tramitación e na demora da mesma. Señor Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Bueno, primeiro, e antes que nada, ainda que son consciente de que me vou gañar unha reconvención por parte do presidente do Pleno, gustaríame lembrar con respecto á última intervención do señor alcalde que quen se comprometeu públicamente a municipalizar os servizos foi Compostela Aberta. O Partido Socialista non fixo oposición ao respecto, polo tanto, nos non temos que respostar diso. Quen ten que respostar é Compostela Aberta. Dito isto, e valorando un exercicio claro de galeguidade que ten feito o concelleiro na súa comparecencia, porque a mitade das preguntas pois a respostou con outras preguntas, sí que me gustaría dicir o seguinte. Ben, as obras de urbanización da Rúa Carretas, que o que nos trae aquí para esta comparecencia, son un exemplo máis da falta de xestión e da mala xestión incluso do goberno de Compostela Aberta, que se veñen a sumar non somente a Vista Alegre, a Avenida de Vila García, o expediente de comederes escolares e demais. A mala xestión está a repercutir de maneira prexudicial na veciñanza e na súa calidade de vida, pero tamén na imaxe que está a dar da nosa cidade capital de Galicia e cidade referente do turismo. Gustaríame a mí lembrar algúns datos ao respecto desta obra. Iníciase a obra para dar resposta a unha demanda veciñal e realízase co obxectivo de facer pionil a rúa. As obras consisten basicamente no cambio do pavimento de lousa granítica, instalación de volardos, aparca bicicletas, alcorques para arborado, bancos de pedra e madeira, papeleiras, unha fonte bebedoiro e xardinaría. Tamén se contempla a mellora da rede de abastecemento, de saneamento e o soterramento da rede xeral eléctrica e de telecomunicación.
Axudícase por 622.482 euros, se non lembro mal, o 13 de abril, con prazo de execución de 5 meses, data inicial de remate o 13 de setembro de 2015. O 18 de agosto, a empresa solicita ampliación do prazo e concédese rematando esta primeira prórroga o 27 de novembro de 2014. O 23 de novembro, a empresa solicita novamente ampliación do prazo de realización dos traballos aducindo afeccións arqueolóxicas, parada de traballos por confirmación da titularidade dos terreos, convivencia da obra coa circulación de vehículos no cruce de García Sabel, emítese informe favorable pola Dirección Facultativa o mesmo 23 de novembro, propoñendo como nova data de finalización o 18 de febreiro. Esta ampliación foi informada favorablemente por contratación coa conformidade de asesoría xurídica municipal, pero non foi proposta para a súa aprobación polo órgano de contratación. Esta é a realidade. Con data de rexistro 17 de febreiro, a empresa presenta unha nova solicitude de ampliación de prazo motivada agora polas condicións meteorolóxicas, solicitude que conta de novo co informe favorable da Dirección Facultativa Municipal e Externa, debendo concluir o 18 de marzo. Por tanto, prorrogouse o prazo de obra alo menos en 3 ocasións. Nalgún dos casos, a prórroga para que se fixo tacitamente executouse un proxecto modificado sen contar coa tramitación correspondente e omitiuse a solicitude e a obtención dos informes pertinentes de patrimonio e da comisión asesora que nos entendemos que son preceptivos. Dende logo, como pouco, isto é un exemplo de como non se debe xestionar unha obra pública. Moitas gracias. Agustín, a súa quenda. A verdade é que as súas afirmacións, señor Duarte, son graves como responsable de urbanismo, pero son máis na súa condición profesional. Vostede sabe perfectamente que esta obra tiña un prazo inicial, 13 de 9 de 2015. Con data 6 de 11 de 2015, o remate inicial da obra do 9, a Xunta de Goberno Local de Santiago amplía o prazo ao 27 de 11 de 2015, é dicir, transcurridos prácticamente 2 meses da finalización do prazo para o remate da obra, otórgase un novo prazo para finalizar o mesmo ampliando eso en 2,5 meses. Polo tanto, esta tramitación, na nosa opinión, é unha tramitación alo menos irregular. Amplían vostedes, a partir diso, todo o que acontece nesta obra é presuntamente irregular, e por iso temos presentado o recurso que solicitamos a súa resposta, a súa contestación, e saber se van vostedes a contestar o levandito recurso. Vostede sabe perfectamente, señor Duarte, que si os traballos arqueológicos detectan algo, lóxicamente, o que manda a normativa é paralizar a obra, é actuar, valorar, e obviamente, se é necesario facer un modificado, Hai moitísimos veciños desta cidade que sufren esa normativa, e vostede fixo caso omiso da normativa, pero non é que o digamos nós, é que o dice a propia interventora. Cal é a razón que non contestou vostede, señor Duarte, para que, a pesar do informe da interventora do 29 de outubro, que decía taxativamente que os actos non eran convalidables, a Xunta de Goberno do día 6 de novembro acordara a convalidación en contra do propio criterio e do informe da interventora? Como é posible que o 27 de novembro de 2015 a Xunta de Goberno aprobe unha corrección de erros para modificar o acordo, de bandito acordo do 6 de novembro, eliminando a verba convalidación? Que curioso, a interventora dixo que non eran convalidables, vostedes aproban a convalidación e logo despois, claro, entra o medo é libre, e fan unha corrección de erros. Home, creo que cando menos é dubidoso que eso sexa unha corrección de erros. Cal é a razón para que a petición da Dirección de Obra, señor Duarte, que depende da súa concellería, solicitando a autorización para redactar un proxecto modificado o 23 de novembro, informada polo arquitecto municipal o día 27 de novembro, non fora tramitada pola concellería, permitindo a execución de unha obra sin autorización? Cal é a razón, señor Duarte? Porque existe esa petición do director da obra. Cal é a razón para que tampouco a solicitud de ampliación do prazo presentado o día 29 de novembro pola empresa e informada favorablemente pola Dirección de Obra non fora tramitada? É que vostedes, señor Duarte, non tramitaron nada na concellería, viviron na legalidade, o que non permiten os veciños e as veciñas fixérono dende o Concello. Por certo, señor Duarte, non xogue vostede con cuestións, diminuir os tempos, máis do dobre do prazo inicial, eso é estratosférico, non sei que acontecería se non fixeran ese esforzo para facer esa diminución dos tempos. E, home, falar de modificado cero, señor Duarte, vostede é técnico. Vostede sabe perfectamente que pode coller unas unidades e gastar os cartos noutras, e pode dar máis marxe nesas unidades novas e que o contratista deixe de facer as unidades nas que perdía cartos. Por lo tanto, non fale vostede de modificado cero. Señor Duarte,
Nesta vida, para estar na vida, para ser un profesional, por suposto, para ser un concelleiro de Santiago de Compostela, pois, na miña opinión, hai que ter principios, hai que ter criterio, e hai que ter memoria, e tamén hai que ter claro que non todo vale. Vostede, señor Duarte, nin ten principios, nin ten criterio, pero tampouco ten memoria, porque creo que aquí un tal señor Duarte decía que ia meter o goberno municipal na Fiscalía porque non tiñamos solicitado un presunto informe da Comisión Asesora para o derrubo da Casa da Xuventude. Expediente absolutamente tramitado con todos os informes. Vostede ten a cara dura de decir que tiña que pedir un informe e que o goberno non tiña pedido informe e que ia a levar o goberno á Fiscalía, e cando está vostede no goberno prescinde dos informes, prescinde dos modificados, prescinde das actas de replanteo, prescinde das aprobacións técnicas e fai o que lle peta. Así goberna vostede. Moitas grazas. 5 minutos. Bueno, a veces un non entende os despropósitos porque, como decía ao principio, a persoa que tramitou mal este proxecto e que non fixo un modificado, eu respetei con el silencio, un modificado para que o proxecto que salira a contratación recollera as consideracións de a Comisión Asesora, foi o anterior goberno. Por lo tanto, ese primeiro erro na tramitación está aí. Como vostede sabe, cando hai unha excavación arqueolóxica, hai que facer un control e un seguimento arqueolóxico. Vale. Nese control e seguimento arqueolóxico, e están todos os informes de arqueoloxía, solicítase que se protexan os restos do foso medieval, pero non se di que haxa que parar a obra nin cambiar o proxecto por eso. Respétanse unhas canalizacións, desplázanse lateralmente, pero a obra pode seguir exactamente igual. Se non se huberamos parado ese proxecto para facer o modificado, o retraso hubiera sido maior, e ademais ese proxecto xa se había que modificalo para dar cumprimento ao informe da Comisión Asesora. A mí sorpréndeme cando fala da Fiscalía, porque sí, é certo que a Fiscalía admitiu a trámite a denuncia pola non tramitación do derrubo da Casa da Xuventude, admitiu a trámite. Nos contestaremos o recurso que ustedes presentan, porque de feito xa está preparado e será contestado. Cando se denuncia algo a Fiscalía e a Fiscalía o admite a trámite, será porque hai unha dúbida de que a cousa este ben ou mal tramitado, e ustedes saben que a Casa da Xuventude na súa tramitación non estaba ben, porque de feito a paralización decidiu o xulgado, non ningún concello, o xulgado foi o que decidiu a paralización. Con respecto ás cousas que se mencionan, porque eu creo que o importante é aclarar ben as cousas, fálase da convalidación. Hai un informe o técnico de intervención que di que tuveron un acordo na obra de Vistalegre entre a interventora e o técnico, o Departamento de Contratación, para non utilizar a palabra convalidación, porque é un término xurídicamente que dá lugar a unha interpretación que non era que se pretendía nese momento, e, polo tanto, o técnico di, con respecto o técnico de contratación, podríamos decir o nome, o técnico de contratación di, con respecto a este tema, tal como se informa, o técnico de contratación informa que un mero trámite, pois se o cambio tivese algún tipo de consideración xurídica, máis que o cambio da palabra, este informe tería que ser distinto e facer mención dos motivos do cambio. Por lo tanto, era un acordo no Departamento de Contratación a raíz dun caso similar nunha obra en Vistalegre de non usar a palabra convalidación e eliminar esa palabra do informe. Por lo tanto, e así está recollido por o técnico de contratación, que non supón a eliminación desa palabra ningún cambio no que se recolle. A min sorpréndeme moito que se fale de non seguir os prazos, pero eu podería decirlle que a Comisión de Patrimonio acaba de decirnos que o proxecto da Avenida de Vilagarcía hai que cambiarlo. Por qué? Porque non se tramitou adecuadamente e non pasou o informe positivo porque o anterior goberno municipal unha obra de reurbanización dun tramo do Camiño de Santiago non o mandou a Patrimonio, e o informe de Patrimonio é negativo, pero non foi o primeiro, isto foi a Avenida de Vilagarcía. Que sepan vostedes que enviaron anteriormente, ese sí o enviaron vostedes, un proxecto na Rúa das Fontiñas que tamén foi informado negativamente por parte de Patrimonio.
porque tamén afectaba a un tramo do Camiño de Santiago, neste caso o tramo do Camiño francés. Por lo tanto, se alguén non fixo ben as cousas na Avenida Vilagarcía, foron vostedes que non enviaron ese informe á contratación. Por parte deste concelleiro nesta obra, todos os retrasos que puido haber na obra contan cun informe positivo dos técnicos municipais avalando o retraso. E, como decía, o primeiro deles polo director de área, sendo concelleira Teresa Gutiérrez, no cal avala o primeiro retraso de 2 meses. Por lo tanto, se houber algún retraso que non estuvera avalado por un informe técnico, como pode comprender, eu non avalaría. Neste caso, o único que se fai é dar cumprimento aos informes de dirección de obra, os informes dos técnicos municipais, os informes do Departamento de Arqueoloxía e, sobre todo, os informes da Comisión Asesora, porque se seguiu escrupulosamente as súas peticións de simplificación do proxecto, e iso foi o que se fixo. Por lo tanto, non temos nada do que escondernos. O recurso informarase e creo que antes de votar as culpas sobre os demais, eu creo que as tramitacións erróneas foron dos anteriores gobernos municipais, e creo que cando algún goberno non foi a Casa da Xuventude, non foi unha tramitación de Teresa Gutiérrez, foi outra tramitación diferente, cando admitiu, tal e como usted di, cando admitiu a Fiscalía, sería por algo, nada máis. Bueno, non, por alusións non, porque tiveches a posibilidade de facer a intervención no solicito de comparecencia, e por alusións non. Está aquí a acta. Una cuestión de orden, alcalde. Sí. Quiero simplemente... ¿Puedo falar? Sí, unha cuestión de orden, sí, se é unha nova Simplemente intervención. unha cuestión de orden no sentido de que quiero que conste en acta que o concelleiro non respostou a totalidade das preguntas feitas por este portavoz. De acordo, señor Agustín Hernández. Bueno, pasamos ao punto 12, que é solicitude do BNG para comparecencia a concelleira delegada de Acción Cultural. En principio hai vontade, como ven sendo todas as solicitudes, de atendela e de comparecer no seguinte pleno. Non sei se queren facer algunha xustificación da solicitude ou... Supoño que tampouco hai que sometelo a votación, non? Acéptase ou... Si se aceptan. Sí, pero, bueno, se queres justificalo... Eu creo que o debate en grandes rasgos xa o dimos no punto anterior. En calquera caso, nós no seu día formulamos unha serie de preguntas por escrito. As respostas das mesmas a nós non nos satisfán, e entendemos que é importante que a concelleira poida comparecer para dar explicacións de algo que nos preocupa, que son as posibles consecuencias legais, administrativas e económicas de precisamente ter agora mesmo a situación contractual dos centros socioculturais de Santiago na situación da que xa falamos no punto anterior, non? Por lo tanto, se acepta a comparecencia, no vindeiro pleno teremos tempo para falar. Gracias. Acéptase que comparecerá Branca Novaneira, entendo que sí, a concelleira delegada de Acción Cultural. Por unidade dos presentes, acéptase a comparecencia. Pasamos a rogos e preguntas, que sería o punto número 13, e empezaríamos co turno dos rogos, un rogo do BNG para requerir que se retomen proxectos de reurbanización. Rexistro de entrada 151. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Moi brevemente, non? A travesía entre Ponte do Romaño e a avenida de Castelao xa estivo incluída, entre outras vías, dende setembro do ano 2007 nun convenio de colaboración entre daquela Consellería de Política Territorial, Obras Públicas e Transporte co Concello de Santiago para realizar actuacións de contornos urbanos nos viarios da cidade, non? A Xunta de Goberno Local, en novembro do ano 2008, adxudicou o servicio de redacción do proxecto construtivo e, tras algunhas modificacións no ano 2010, a Comisión de Seguimento do dito convenio eliminou este tramo, propoñendo retomalo no ano 2012. Na actualidade, as actuacións eliminadas do convenio anteriormente citado non se retomaron. Por lo tanto, nos o que entendemos, a petición dos propios veciños e veciñas do Romaño, é que existe certo agravio comparativo con outras travesías
mercancías de entrada á cidade, o ser esta única que non se ten arranxado nin se ten abordado dun xeito integral nos últimos anos, non? Nos creemos que é unha cuestión de xustiza retomar esa actuación, como tamén outras débedas cuasi históricas con este entorno de Santiago, no caso concreto do Romaño, como pode ser a posta en funcionamento tamén dese centro sociocultural, pois que leva tanto tempo cuasi rematado, pero que non se dá posto en marcha, non? Por lo tanto, con este rogo que solicitamos é que na medida posible o Concello de Santiago, en colaboración e en coordinación, neste caso ca Xunta de Galiza, pois volva a intentar incluir esta travesía do Romaño nas previsións pois de remodelación e de priorización sobre outras vías de acceso á cidade. Moitas gracias, Rubén. Jorge. Entendemos que a reurbanización do acceso da Rúa do Romaño é unha necesidade. Hai unhas beirarrúas que non cumplen a accesibilidade, que teñen anchos que realmente non son aceitados para a circulación peonil e, polo tanto, entendemos que é necesario a reurbanización sempre para mellorar a accesibilidade e para mellorar o espazo para os veciños. Retomar o convenio do 2012 sería o desexable e o que está claro é que haberá que intentar buscar a financiación, se a través de convenio vía Xunta será perfecto, pero se non a través de financiación de calquer tipo europea ou prioritariamente, evidentemente, a través de retomar o convenio existente polas obrigas generadas con anterioridade. O seguinte rogo tamén do BNG respecto a unha solicitud do Goberno Municipal para que se repita o espectáculo audiovisual dos Fogos do Apóstolo. Non o van. Non, moi brevemente, porque este rogo ten doada explicación, pero hai que explicalo, non? Vamos a ver, aquí hai unha experiencia que se realizou un único ano de repetición do espectáculo do 25 da noite do 24-25 de xullo, non? A maioría dos que estamos aquí, pois o temos vivido desde aquí, desde a Casa do Concello en algunha ocasión, cando menos, e o que seguro que podemos coincidir todos nunha percepción, non? A inmensa maioría da xente que se congrega esa noite na Praza do Obradoiro, pois non son veciños e veciños de Santiago, non? Non o digo isto como ningún demérito, eu creo que é moi positivo que haxa moitos visitantes, moitos turistas que incluso fan coincidir o remate do Camiño de Santiago precisamente cada data do 25 de xullo para poder disfrutar das festas do Apóstolo e para poder disfrutar, entre outras cousas, dese espectáculo de pirotecnia e de luz e de son, non? Pero certo é que a maioría dos veciños e veciñas de Santiago non se meten nesa aglomeración de xente ese día e o ven desde outros puntos da cidade, como pode ser a Alameda, como pode ser outros puntos altos, no que disfrutan en exclusiva do que ten que ver ca parte de pirotecnia, non? A experiencia que houve ese ano de repetición do espectáculo o que conseguiu é que todas as noites se volvera a encher a Praza da Quintana, todas as noites, a Praza do Obradoiro, perdón. Eso, desa volta, sí que maioritariamente eran veciños e veciñas de Santiago, non? E aparte, pois, foi certo revulsivo, pois, para todo o entorno da hostelería e demais, pois, porque moita xente facía coincidir eso, pois, con cear ou tomar algo despois do espectáculo, non? Por lo tanto, nós creemos que sería positivo, sin repetir a pirotecnia, que sería o que encarecería máis, por repetir, cando menos, o espectáculo de luz e de son, e que é unha forma de amortizar un gasto, pois, que non é precisamente pequeno, non? Cando se están gastando, pois, máis de 200.000 euros nunha actuación deste tipo, pois o lóxico é que canto máis público pode disfrutar dela, pois máis amortizará ese gasto público, non? A argumentación que se ten dado noutros anos que temos solicitado isto mesmo para non facelo é o sobrecoste que podería supor. Nós facemos unha proposta moi concreta e é que nos pregos de contratación se inclúa como unha mellora, non? E polo tanto que non teña que supor ningún sobrecoste para a administración, que se den X puntos a maiores a cada empresa, pois que aporte pois un día extra de exposición dese espectáculo de luz e de son. Esa é a proposta. Branca.
Bueno, totalmente de acordo, non, Rubén? Eran outras épocas cun orzamento que casi duplicaba, non, o proceso. Nos este ano estudiamos xa dende fai un tempo este proceso, non, de non podemos integralo a priori efectivamente na programación de festas, pero sí integralo nos pregos como mellora, e así estamos traballando nesa dirección, porque consideramos que é moi positivo o que nos indican os técnicos, e que efectivamente o alto custe neste momento, nun momento de crise con un proceso pois non podería ser incluído como condición, pero sí que é interesante plantexalo como mellora, e ti que estarás na mesa de contratación posiblemente, pois veremos como é posible efectivamente que sí que o espectáculo de videomapping este ano pois puidase ver durante máis días nas festas do Apóstolo. Gracias, Branca. Rogo do Partido Popular en relación á limpeza e mantemento da marquesina da avenida Xoán 23. Señor Montiel. Señor alcalde, boas tardes, compañeiros. Un dos maiores e máis transitados eixes urbanos da cidade de Santiago é a avenida de Xoán 23, aberta na década dos 60 do pasado século como unha vía directa para a entrada de vehículos e singularmente de autobuses cara á cidade histórica. A través dela acceden á cidade unha gran maioría de visitantes, polo que a súa condición de entrada e saída resulta trascendente para a primeira e última impresión da imaxe da nosa cidade. Tendo en conta esa trascendencia, a principios dos anos 90 cometeuse unha profunda transformación e reordenación desa avenida, probablemente a primeira intervención de gran calado nas inmediaciones do núcleo histórico, para resolver o acceso rodado e mellorar o espacio de estacionamento, tratando de armonizar a nova obra cos edificios históricos máis próximos. No resultado final da obra, acada un gran protagonismo a estructura metálica a xeito de monumental marquesina cristalada, soportada por grosas columnas de aceiro, deseñada polos arquitectos Albert Vilaplana e Helio Piñón, autores tamén do proxecto de conxunto da mellora. A marquesina protese das inclemencias climáticas e marca o itinerario que seguen milleiros de persoas cara a Plaza do Obradoiro, a Catedral e o contorno histórico da nosa cidade. Pero a pesar de ese carácter de limiar, de punto de referencia inicial e final de miles de visitas, a singular marquesina de Xoán 23 non ofrece unha imaxe de coidado e de atención acorde coa calidade ambiental que se espera dunha cidade patrimonio da humanidade. Certamente, a falta de limpeza da súa superficie de cristal non é un problema recente, pero co paso dos meses o seu aspecto ten empeorado, tal e como se ten advertido recentemente na prensa local. Tendo en conta que nos aproximamos ao verán, co que iso significa de mellora das condicións para os traballos no exterior e de proximidade á festividade do Apóstolo e Día de Galicia, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta o seguinte rogo: que por parte do Goberno Municipal se dean as instruccións precisas para a limpeza de superficie de cristal da marquesina da avenida de Xoán 23, velando polo seu mantemento periódico de cara ao futuro. Moitas gracias. Gracias, Claudio. Jorge. Bueno, pois evidentemente concordamos con que é necesario un mantemento específico para a marquesina, e é algo que é recurrente. Noticias da prensa local do 22 de agosto de 2011, do 10 de maio de 2015 en el Correo Gallego, nas cales se reclama a limpeza da marquesina igual que na actualidade. Por lo tanto, creemos que si é necesario que igual que hasta a actualidade o tratamento desta marquesina estuvo sempre bastante abandonado, creo que é necesario planificar un plan de choque para que un plan de traballos periódicos para tela nas debidas condicións. Seguinte rogo do Partido Socialista sobre o ranxo dos desperfectos no aparcadoiro de San Lázaro. Mila. Gracias, señor alcalde. Boa tarde, compañeiras e compañeiros de corporación. O mantemento da nosa cidade é dunha das obrigas do Concello e, polo tanto, a axeitada atención dos espazos públicos debe formar parte do día a día da actividade municipal. Pero a realidade constata, pola contra, que son moitas as rúas, as beirarrúas, parques e aparcadoiros que precisan de diferentes actuacións. Un exemplo témolo en San Lázaro, onde o aparcadoiro situado fronte ás consellerías, tanto o seu acceso como o mesmo espazo de parking, está en bastante mal estado, con lousas esnaquizadas, desprazadas do seu sitio ou directamente inexistentes.
Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista presenta ao Pleno da Corporación o seguinte rogo: que o Goberno Municipal arranxe estes desperfectos en San Lázaro e leve a cabo un axeitado mantemento desta zona moi utilizada por usuarios e usuarias das consellerías e edificios administrativos situados na contorna. Moitas gracias. Gracias a ti, Mila. Jorge. Tomamos nota do estado do aparcamento e realmente si necesita unha labor de mantemento e reparación dos desperfectos que ten. Entendemos que cumple un funcionamento e ainda que é unha instalación provisional, porque non é o destino definitivo de aparcamento desa parcela, si é necesario ter un mantemento ainda que sea unha instalación provisional. Rogo do Partido Socialista sobre o arranxo de destrozos da mediana da Rúa do Restollar. Gonzalo. Boa tarde a todos outra vez. Pasado 18 de xuño, hai tan só 11 meses, producíase un accidente de tráfico na Rúa do Restollar. Debido ao dito accidente, registraronse unha serie de destrozos na mediana deste vial, que a de hoxe aínda non foron reparados polo Concello. O Grupo Municipal Socialista denunciou ata en 2 ocasións esta situación que, por outra banda, é de doada solución, sen que ata o momento as nosas demandas teñan sido atendidas. Tamén sabemos que houve outro rogo por parte do Partido Popular fai 3 meses. Por todo iso, o que presentamos ao Pleno da Corporación é que o Goberno local proceda de forma inmediata o arranxo dos destrozos da mediana da Rúa de Estollar. Agardamos que non me digan que están a facer estudos ou traballos técnicos, o que queremos é que se arranxe de forma inmediata. Moitas gracias, Xan. Obviando a última parte da intervención, esta semana puxos en contacto con nosa compañía aseguradora para confirmar que se fan cargo do pago dos desperfectos, así que nos vindeiros días supoño que estará solucionado. Rogo do Partido Popular sobre o cambio de etapa de rexistro metálica existente entre os números 69 e 71 da Rúa de San Pedro. Buenas tardes. De la consideración que tiene la Rúa de San Pedro para los ciudadanos y turistas, pues no tenemos que hacer ninguna exposición porque es manifiestamente reconocido por todos nosotros. La calle además tiene una doble protección, pertenece al ámbito del plan especial y a la delimitación del Camino Francés. Es una calle recién remodelada en su tramo final y en la que se puso especial cuidado en la elección de aquellos elementos de urbanización que consiguieran, prestando el servicio necesario para mantener pues, los servicios de día de hoy, mantener la imagen de sus trazas históricas. Al ser el ámbito del plan especial, las condiciones de su urbanización están reguladas en el artículo 9, concretamente en, el artículo en su título 9, en el artículo 176.9 del plan especial. Dice que en relación a los registros, las tapas y arquetas de los distintos servicios se realizarán en piedra o fundición, evitando, salvo justificación, la utilización de tapas prefabricadas de hormigón. Nada dice de tapas de acero inoxidable. Y a la altura de los números 69 y 71, entre las dos plazas de San Pedro y de Cruceiro, hay una tapa de acero inoxidable, bastante grande. Claro que, como hemos visto que el concejal se arroga la capacidad de interpretar la normativa del plan especial, pues igual ha permitido la colocación de esta tapa, no lo sabemos, pero bueno, si lo ha permitido, pues que cambie el artículo del plan especial y así estamos de acuerdo con ella. Y si no lo ha permitido, pues que vele porque se elimine esta tapa que desde luego da una sensación horrible. Por lo tanto, nuestro ruego es que el Gobierno local dé las instrucciones precisas para proceder al cambio de la tapa de registro metálica existente en la Rúa de San Pedro, sustituyéndola por un material acorde a las determinaciones hasta ahora vigentes del plan especial. Nada más. Gracias, Teresa. Xan. Ben, agradecendo a capacidade de vixianza e atención ao detalle que ten o Grupo Popular, efectivamente existe esa tapa e os técnicos do Concello achegáronse a ela e incluso non só esta tapa, sino que está soldada, co cal non se sabe nin de quen é nin de que a instalación. Viacoa di que non é súa, entón ahora mesmo estamos preguntando a todos os concelarios a ver quen foi quen puxo a tapa e evidentemente retirarase e poñeremos a que corresponda. Gracias, Xan. Rogo do Partido Popular para a colocación de placas identificativas na Rúa Pintor Laxeiros e repoña a placa de Ramón Ruibal. Pepa. Gracias, alcalde. Boas tardes a todos, compañeiros e compañeiras. Como xa intervín noutras ocasións, isto é polo mismo tema.
Simplemente decir que os nomes das rúas non só serven para lembrar persoas e lugares, senón que tamén efectúan unha delimitación de espacios facilitando o tránsito e a localización dentro da cidade. Este rol delimitador é básico para a comprensión da cidade non só polos seus veciños, senón sobre todo pola xente que nos visita diariamente ou de forma ocasional. Polo tanto, a correcta sinalización, a súa supervisión e fundamentalmente o mantemento periódico resultan fundamentais para fixar o carácter informativo do Rueiro, especialmente nas zonas de recente desenvolvemento que veñen ser convertidas en centros de atracción con constante tránsito de persoas e vehículos. Esta situación ocorre diariamente nas proximidades do aparcadoiro disuasorio, creado baixo a vía férrea en Pontepedriña. O principal acceso rodado deste a cidade a este aparcamento gratuito carece de placa identificativa. Este feito nin contribúe a facilitar a localización dos edificios situados na súa traza, nin do acceso ao área de estacionamento, e moito menos axuda a divulgar o nome do xenal pintor lalilense Laxeiro, a que injustamente esta corporación acordou no seu día dedicarlle esta rúa. Temos constatado que en ningún dos extremos da rúa existe placa identificativa. O mesmo acontece na esquina do tramo da rúa dedicada ao erudito Amor Ruibal, que se inicia pasada a vía férrea, aínda que neste caso sí que se conserva o rastro dunha placa anterior que foi desaparecida. Consideramos, polo tanto, necesaria a pronta colocación destas placas, esta sinalización, e por iso presentamos o seguinte roco: que por parte do Grupo Municipal se den as instruccións precisas para colocar as placas identificativas na rúa Pintor Laxeiro, no lateral do aparcadoiro disuasorio de Pontepedriña, e se repoña nas proximidades a plaza da rúa Amor Ruibal, no inicio do tramo que comeza a partir do paso da vía férrea. Moitas gracias. Moitas gracias, Pepa. Jorge. Bueno, pois coincidimos en que realmente, por un lado, sería necesaria a sinalización tanto do aparcamento disuasorio como hai algo que creemos que é evidente que hai que repoñer a placa que falta e manter en as debidas condicións as existentes. Por lo tanto, tomamos nota do rogo e intentaremos dar cumprimento ahora que temos contrato de mantemento de sinalización. Gracias, Jorge. E o último dos rogos do BNG para a instalación de novos panéis de comunicación social. Goretti. Ben, trátase de que aqueles panéis postos para que as asociacións veciñais, culturais, os distintos colectivos, sindicais, políticos poidan trasladar ao conxunto da veciñanza a convocatoria de diversas actividades que ou ben se instalen máis ou que se reparen aqueles outros que están moi deteriorados, non? O certo é que cumpren unha función social recoñecida por todo o mundo, recoñecida tamén no Regulamento Municipal de Participación Cidadá, e que deben ter unha amplitude suficiente para unha cidade como Santiago de Compostela, onde ademais hai moitísima actividade de moito colectivo que precisa ter espazos en que publicitar as súas actividades. Por outra parte, tampouco se están cumprindo unha cuestión que establece a normativa de que nos peches das obras tamén existan este tipo de panéis. Así que o que solicitamos é a instalación destes novos panéis en lugares que poidan ser suficientemente concorridos e suficientemente visíveis, e que, sobre todo, tamén se reparen, se revisen todos aqueles que están nun estado lamentável, non? Pensamos que é única e exclusivamente para dar posibilidades de actuación directa e comunicación directa ao conxunto da veciñanza. Gracias, Goretti. Jorge. Bueno, tomamos nota da petición e entendemos que sí que son necesarios para publicitar os actos dos distintos colectivos e asociacións da cidade, e en concreto o tema das obras é algo que hai que controlar o peche das mismas, e aunque creemos que é máis oportuno que realmente estén dentro dos espacios afixos que non dependan da obra. Tomamos nota para proceder a ampliarlo.
Gracias, Jorge. Pasaríamos ás preguntas para a resposta oral no pleno. A primeira do Partido Popular sobre a activación do dispositivo especial de limpeza en diversas festas. Teresa. Buenas tardes de nuevo. El pasado mes de marzo se celebró en el barrio de Pontepedriña la Fiesta de la Juventud y al día siguiente, el lugar de la celebración y los alrededores, incluso el Parque Eugenio Granel, parecían un verdadero vertedero incontrolado, lleno de bolsas de plástico, vasos y envases. Esta situación se ha repetido en el barrio de San Pedro tras la Fiesta de la Primavera y en el Campus Sur durante la Ascensión. Que esto pase una vez se puede entender, nadie nace aprendido. Pero que después de una experiencia no se habiliten los medios y se convenga un dispositivo de limpieza tras la autorización de una fiesta no tiene ninguna justificación. Y en este caso todavía es más fácil, porque la persona o de quien depende la autorización de las fiestas y el dispositivo de limpieza es el mismo concejal, no necesita coordinarse con otro. Y por tanto tiene la información directa para trasladarse a Urbaser o al técnico que gestiona el contrato la necesidad de este tipo de dispositivo. Dicen que no hay 2 sin 3, yo esperaba que no hubiera 3 sin 4, pero prácticamente lo mismo ha pasado en la fiesta medieval de Sar. Seguro que en su contestación va a poner la culpa en manos de los incívicos ciudadanos. Y en parte voy a estar de acuerdo. Me consta que en el barrio de San Pedro los organizadores de la Fiesta de la Primavera hicieron una intensa campaña informando de la posición de los contenedores y concienciando de la necesidad de usarlos. Hay que seguir por esta vía y quizás en las autorizaciones deba insistirse en este tipo de campañas por parte de las comisiones de fiestas. Pero sabemos que por mucho que nos concienciemos los ciudadanos, tras el uso intensivo de un espacio para una fiesta, es necesario habilitar una limpieza especial. Es muy fácil exigir a los demás cuando prestan servicios que estos tengan altas calidades, pero no resulta tan fácil cuando dependen de uno. Lo que esperamos nosotros y lo que esperan los ciudadanos es que el servicio de limpieza y recogida de basuras funcionen bien. Para esto pagamos impuestos, para tener servicios. Por supuesto que debemos colaborar en no ensuciar, pero como ayuntamiento pagamos un servicio de limpieza que cuenta con los medios necesarios para mantener la ciudad limpia tras estos eventos. Solo es necesario que quien lo dirija lo haga con diligencia. Ahora viene la prueba de fuego en la época alta, alta de visitantes y alta de fiestas. Con la intención de mejorar es con lo que hacemos al concejal de Medio Ambiente y Convivencia la siguiente pregunta. ¿Por qué no se habilitó un dispositivo especial para tener limpias y en condiciones para disfrute de la ciudadanía las zonas citadas tras las fiestas? Y si tiene la concejalía tomado alguna decisión para que esto no vuelva a repetirse. Muchas gracias. Gracias, Teresa. Xanduro. Ben, só por ofrecer algún dato, no ano 2015 a persoa responsable deste tema puxo, parece ser, na rúa durante as festas da Ascensión un dispositivo de 32 efectivos de reforzo en previsión. Este goberno nas festas da Ascensión do 2016 puxo 9 efectivos máis que empezaron a traballar ás 7 da mañán para recoller. É evidente, como así pasou durante todo o seu mandato, como así pasou durante todo o mandato do bipartito anterior, as noites sinaladas das festas fanse botellóns por toda a cidade. É absolutamente imposible que a señora Teresa Gutiérrez ou calquera do Grupo Municipal Popular se levante pola mañán e vexa esa zona en concreto limpio. Os servizos, no caso concreto do Campus Sur, o día da mañán seguinte a festa da Ascensión, empezaron a traballar ás 7 mañán e remataron ás 2:30 do mediodía de limpiar todo como estaba. Con respecto ao Red de San Pedro, pois a parte de toda a colaboración que se lles ofreceu a nivel de colocación de colectores extraordinarios, etc., se fixo un servicio tamén desde primeira hora da mañán con personal e con maquinaria para limpar toda esa zona. Evidentemente ese servicio non vai a estar ás 4 da mañán porque ás 4 da mañán está a festa en marcha. Ten que empezar a primeira hora da mañán. E así foi. Eu creo que a resposta neste caso do Urbaser foi moi boa, vendo as circunstancias que tenen estas festas, e a min quedo fascinado ca capacidade que teñen de esquecer o tempo que pasaron no goberno desta cidade. Grazas. Pregunta oral do BNG sobre a previsión de extinción do contrato e o traballo que soporta o CIR. Sí, moitas gracias, señor alcalde.
Ben, desde o noso grupo estamos moi preocupados a respecto do futuro da Oficina Municipal de Rehabilitación. Como saben, esta é unha oficina que se encarga, entre outras cousas, de todo o que ten que ver ca información, co asesoramento técnico e ca tramitación de axudas que lle encomendan outras administracións. Nese sentido, funciona un pouco como portelo único, non tanto de axudas da Xunta de Galiza como do Ministerio, sobre todo no que ten que ver cas antiguas áreas de rehabilitación integral ou do propio Consorcio de Santiago, como é o caso das axudas a carpinterías, non? Entre outros postos de traballo, nesta oficina traballan 4 persoas, 3 delas con máis de 10 anos de traballo nesa oficina, encargadas das áreas de rehabilitación integral. Esas persoas son funcionarios e funcionarias interinas de programa e remátase o contrato este día 30 de maio, non? Non é a primeira vez que estamos ante unha situación deste tipo. En decembro do ano 2014 pois tamén remataban ese contrato, tamén houbera un pouco a posibilidade de que se extinguiran os mesmos. Finalmente conseguiuse que se ampliaran e se prorrogaran por un período dun ano e 5 meses. Nos o que agardamos é que non se acabe por desmantelar esta oficina de rehabilitación, porque incidiría de xeito moi negativo en varios aspectos. O primeiro deles é que ten unha importante carga de traballo que desde o noso punto de vista non é absorbível hoxe en día por outros departamentos do Concello, non? En segundo lugar, porque creemos que non siga funcionando esa oficina nos termos que o fai hoxe podría pôr en perigo a tramitación das axudas que hoxe están en marcha, non? Entre elas as das ARIS. E quero lembrar que entre Pontepedriña, Vista Alegre e Casco Histórico estamos falando de máis de 800.000 euros, non? Dunha convocatoria que se vai con moito retraso, tiña que estar pechada a 31 de 12 do ano pasado, pero que neste momento está aberta e que se podían registrar solicitudes até o día 18 deste mes, é dicir, hasta esta mesma semana, non? A pregunta que nos facemos desde o BNG é quen vai a tramitar todos eses expedientes se o día 30 esas persoas pois non van a acudir ao seu posto de traballo. E algo parecido acontece a respecto do consorcio, non? En concreto, esa oficina xestiona pois a liña de axudas que hai para todo o que ten que ver co cambio de carpinterías, para o que hai tamén unha convocatoria para nós totalmente insuficiente, pero bueno, unha convocatoria de 150.000 euros. Por lo tanto, nos o que queremos coñecer é cal é a previsión do grupo de goberno ao respecto. Gracias, Rubén. Jorge, tes 2 minutos. O digo porque ten aquí unha resposta que estábamos discutindo de que non se estenderá no tempo. Vale. Bueno, tal como vimos ao longo da tarde hoxe, os grupos municipais coñecen perfectamente o programa de Compostela Aberta e unha das áreas de especial incidencia na súa xestión vai ser o programa de vivenda e rehabilitación. Por lo tanto, na actualidade, o programa que existía de rehabilitación de vivenda non ten máis prórrogas posibles, remata o 31 de maio, según persoal, e o que se vai implementar a partir de 1 de xuño, se as cousas van ben nos prazos, o programa queda aprobado, sería o programa de xestión e implementación da Oficina de Vivenda e Rehabilitación, na cal, ademais das funcións que xa contaba esta oficina, teríamos en conta tamén que levarían os temas de registro de solares sin edificar, edificación en ruína, obras de vivendas tuteladas, informes de avaliación de edificación, fomento das obras de edificación, de rehabilitación que xa levaba, e xestión de unhas novas competencias que serían xestión e mediación en facilitación do alugueiro, ademais de aquelas que van vinculadas a rehabilitación e a posta en mercado de alugueiro. Por lo tanto, as funcións desta oficina non é que vayan desaparecer, sino que verá ampliado o seu cometido, pasa a ser non só oficina de rehabilitación, sino oficina de rehabilitación e vivenda. O programa que se presenta para contratación de persoal ante extinción do programa existente pretende, como mínimo, manter o persoal existente, e a idea sería que pudera estar no remate deste programa. Gracias, Jorge. O 31 de maio remata. Sí. A idea sería que pudera estar aprobado por persoal para poder entrar en marcha o día 1. Que coste en streaming a movimento negativo da cabeza do alcalde.
Alérxico a dar data. Está tramitado a petición, De feito, te pasamos o informe xa dende hai tempo, pero... Está tramitado. Decir, outra cousa é... Eu non dou prazos de 1 de xuño, se remato 31, por cuestións evidentes de tramitación da casa. Outra cousa que está tramitado. Vale, pasaríamos a pregunta do Partido Popular sobre as peticións para a posta en marcha do Centro Sociocultural do Romaño. María Antón. Grazas, alcalde, boas tardes de novo. Como todos vostedes saben, a rede de centros socioculturales de Santiago abrangue máis de 40 centros repartidos por todo o territorio municipal no que se desenvolven actividades diversas de ocio e tempo libre. Esta rede creouse co gallo de achegar aos nosos veciños e veciñas unha multiplicidade de oferta no eido cultural acorde cos seus intereses e preferencias, tal e como se recolle na propia páxina web do Concello. Neste intento de deslocalización e achegamento á cultura no marco do programa Urbana Norte, decidiuse a creación dun novo equipamento para dar servizo aos veciños e veciñas do Romaño Vista Alegre. O expediente administrativo de construcción do centro foi licitado e adxudicado no mes de maio de 2014 e a licitación para o equipamento do mesmo adxudicouse en decembro de 2015 polo Goberno xa de Compostela Aberta e tiña un plazo de execución de 45 días, segundo o prego de cláusulas administrativas. Tomando como referencia todo isto, está claro que o 15 de febreiro o centro debería estar rematado e listo para a súa apertura, porén o Goberno Municipal acordou prorrogar ata novembro de 2016 o contrato de aluguer do local que ven funcionando como local social na Rúa Torreira, polo que presumimos que o centro non ten visos de iniciar a súa actividade, alo menos hasta ese momento. E polo exposto, este Grupo Municipal do Partido Popular formula a seguinte pregunta, que cales son as causas que están a demorar a apertura ao público do novo Centro Cívico do Romaño Vista Alegre e cando prevé o Goberno local que se poñan en servicio estas novas instalacións. Nada máis, grazas. Gracias, Jorge, creo, ¿no? Bueno, realmente esta pregunta xa estuvo no pleno, fai... creo que 4 meses, a contestación foi, por desgracia, bastante similar á actual. A obra ten unha solicitude de finalización por parte da empresa constructora desde o mes de agosto de 2015. A dirección facultativa emite un informe negativo dicindo que a obra non está rematada e que, polo tanto, exixe que a obra que a empresa constructora acometa unhas modificacións e, sobre todo, que faga un informe poñendo de relieve que hai un defecto por unhas manchas aparecidas na fachada que espera que haxa un informe técnico que comprobe a evolución desto. Ademais, falase ou dase contestación a unha petición da empresa constructora que di que non se pode rematar a obra porque ao non poder facer un modificado de proxecto para poder emitir un certificado BRIAN de millora de consumo e eficiencia enerxética, era unha intención da empresa constructora para facer un modificado que incrementase o precio. A dirección facultativa e os técnicos municipais non estaban de acordo con esta petición e nesa discusión de se a obra estaba rematada ou non está rematada por parte da dirección facultativa de obras, alégase que hai uns defectos de obra que hai que rematar, quedan partidas pendientes. Despois de 2 reunións ca dirección facultativa e ca empresa no mes de novembro e no mes de marzo, agora, despois do último informe da empresa constructora emitido no mes de abril, e ante a súa negativa a asumir esas pequenas obras que lle pide a dirección facultativa para rematar a obra, se lle dá un prazo de 15 días para rematala. A intención, evidentemente, é que o edificio poda estar a disposición do Departamento de Cultura, do Centro de Servicios Culturales, a partir do 1 de setembro para entrar en funcionamento nesa data. Gracias, Jorge. E a última das preguntas que é do Partido Popular sobre o mapa do libro. Señor Brunete. Gracias, señor alcalde. Señora Novoneira, vaya por diante que nos presumíamos en vostede pois un coñecemento amplio da literatura e un respeto tamén pola propia literatura, pero
precisamente por iso nos sorprende a chafallada do mapa literario que ven de presentar, porque hai que cualificarlo de chafallada, e xa lle adianto, xa lle pido que non lle bote a responsabilidade a terceiros, non? Foi a idea do mapa literario unha idea xuxerida xa no seu momento polo Grupo Popular. Nos éramos conscientes de que a elaboración dun mapa literario pois podía contribuir a sublimar a idea da cidade e a facer a cidade máis atractiva para propios e foráneos. Foi tamén unha idea despois secundada e comentada pola compañeira do Grupo Socialista, María Tobar. E xa entón, lembro que aludindo a Harold Bloom, xa fixen un comentario irónico a propósito da cal podía ser o canon literario de Compostela Aberta, porque se nos imos coñecendo. Pero a verdade é que nunca nos imaginaríamos que deixasen vostedes fora a tantos autores que forman xa parte da historia da literatura, non? Sen remontarnos aos trovadores e simplemente cinguíndonos o que son os autores da literatura contemporánea, non é necesario ser un erudito pois para decatarse de que vostedes deixan fora pois a xente como Emilia Pardo Bazán, a xente como Carlos Casares, a xente como Gerardo Diego, a xente como Carlos Rigosa, como Aníbal Balbar, por citar algúns. Por poñer un exemplo chamativo, non? Ten que preguntarse como é posible non incluir nun mapa literario presentado precisamente en Bos Aires a un escritor como Blanco Amor, que precisamente en Bos Aires, exercendo o xornalismo que é tamén literatura de urxencia, escribiu páxinas tan fermosas sobre a cidade de Santiago, publicadas, por certo, polo Consorcio da Cidade, non? Resulta, por certo, chamativo que un concelleiro do PP pois teña que ser o que reivindique a figura e a obra, por exemplo, do propio Méndez Ferrín, non? Non me diga, señora Noboneira, que hai tempo para mellorar o mapa, porque nunca hai unha segunda oportunidade para causar unha boa impresión, especialmente en Bos Aires. Dá a sensación de que vostedes fixeron precipitadamente un mezquino, un cutre mapa literario para cubrir o expediente dunha viaxe frívola a Bos Aires feita en comandita local. E xunto ao ninguneo, bueno, é o que eu penso, e xunto ao ninguneo a determinados autores, sorprende tamén a inclusión pois de algún nome, non? De algún nome do que non consta, como debería constar, pois un aval ou unha traxectoria, o que apunta pois a unha, eu creo que a unha clara tendencia ao nepotismo cultural. Dixo a señora Noboneira, dixo que o mapa garda grandes tesouros. Eu estou totalmente de acordo con vostede, o que pasa é que son tesouros que están sepultados polas paladas de desprezo á cultura que vostedes veñen de dar. En definitiva, que a vista de todo eso, nos quereríamos saber cales foron as opinións cualificadas, cales foron os traballos e cales foron os criterios para incluir ou para excluir autores e autores. Bueno, boas tardes. Creo que o que menos lle interesa é saber iso. Pero bueno, sí, pero bueno, vou non explicar, porque é realmente un proxecto sobre o que traballamos. Unha cuestión de orden, alcalde, unha cuestión de orden. A ver, cuestión de orden sabe que está arreglada, non? Sí, efectivamente, a cuestión de orden está arreglada, efectivamente está regulamentada. Sí, pero usted vai a saltar. Non, é vostede o que asalta. Vostede está sometido a un regulamento, está sometido en termos xerais a lei. E vostede é o principio de respeto tamén. Non, e vostede está sometido a lei en sentido amplio, neste caso o Regulamento Orgánico de Funcionamento, o Regulamento Orgánico Municipal. Eu entendo, salvo que me corrixa o señor secretario, que a vostede a lei lle confire unha potestade para intervenir no pleno aos efectos de ordenar o pleno, non os efectos de intervir en cuestións substantivas cando lle dea a gana. Por moito que vostede pretenda emular a Luís XIV, el rei Sol, no seu conflicto co Parlamento, vostede debería comportarse como un alcalde democrático e, polo tanto, non ten unha potestade, non ten unha habilitación legal para introducir pullas que cando lle veñan gana. Se quere participar nun debate comigo, participa nun turno nunha quenda regulamentada. Non se canse, señor Brunete, siga, que é o seu momento de gloria. Siga. O digo isto porque é curioso que vostede faga unha cuestión de orden para alertar a algo e seguir reiteradamente faltando respeto aos membros desta corporación. Pero que falta o respeto aos membros desta corporación? É vostede claramente representativo, é dicir, o síndrome do espello. Lle pido os demais que fagan o que vostede incumple sistemáticamente. Pero bueno, deixémolo que é o seu momento de gloria. Home, decir que vamos en representación da cidade en comandita, viaxe frívolo, acusaron de ser o rei Sol por decir, facer unha valoración de que entendo que o que menos lle interesa a resposta á pregunta e facer esa intervención, pois bueno, pois está moi ben, está ben, pero bueno. Home, efectivamente, que teñemos que escoitar isto de vostedes, se repasamos o histórico das súas declaracións. Sí, por favor. Sí, se repasamos o histórico das súas declaracións cando chegou a identificar o Partido Popular cunha mafia. Pero isto que... Pero vamos, vostedes... O que pasa é que teño memoria, é dicir, entende? Claro, non, teño memoria. Bueno, imos a rematar e a señora Branca Noboneira vai a respostar a pregunta despois do minuto de gloria do señor Brunet. Necesitas o mapa. Non.
non? Pois agradeceríamos moitísimo ter o mapa, porque o mapa que se presentou... Non viñeches a Bos Aires en Non, pois agradecemos o mapa. Invitou o alcalde, o portavoz de Blanco. Bueno, sobre todo porque realmente, bueno, voume sentar, non porque ninguén fala de pé. É un traballo que fixemos durante moitos meses na área de acción cultural, sobre todo porque traballou moita xente da casa, moitos técnicos da casa. A construción do mapa literario foi un proceso, e é un proceso ainda hoxe sostido pola intelixencia colectiva dun amplio grupo de técnicos da área de acción cultural, de colectivos do sector como Compostela Literaria, que propuxo a idea orixinal, de profesionais tamén do mundo de xestión e do turismo cultural, e por último de autores e autoras participantes da delegación cultural que representou a Santiago de Compostela como a cidade convidada na Feira Internacional do Libro de Bos Aires durante moitas reunións e moitos meses. Xa sei que Alejandro non acredita para nada na intelixencia colectiva, non? Pero, bueno, ademais, para elaborar os contidos do mapa, todo este grupo empregamos os seguintes criterios antolóxicos, porque unha das cousas que me chocou moito, Alejandro, é a visión da literatura sobre a exclusión, non? E realmente nós o que traballamos é sobre contidos e criterios antolóxicos, non? Sobre textos asociados a lugares, non tanto sobre autores, pero os criterios antolóxicos por orden foron a calidade do texto literario de diverso xénero e o seu vencello cun topónimo ou xeolocalización de Compostela, a conexión entre a literatura da memoria e a literatura actual, é dicir, a que hoxe construe Compostela, autores vivos, é relacionada esta con referentes da historia da literatura, a literatura en lingua galega e a perspectiva de xénero, as diferentes linguas e tamén normas lingüísticas activas no tecido literario da cidade, as diferentes formas urbanísticas e arquitectónicas, rúas, prazas, monumentos, cafés, parques, as referencias tamén a diferentes momentos históricos e literarios dende o medievo ata a actualidade. Entón, neste mapa que agora tes, Alejandro, hai trovadores, mulleres poetas, dramaturgos e dramaturgas, hai literatura digital e premios nacionais, hai literatura actual independente, hai cafés literarios e tamén introducimos o canon artístico con Rosalía e o Pórtico da Gloria, un maravilloso texto poético onde quixemos realmente integrar o que é o canon, o noso canon artístico e literario nun só punto dese mapa, non? Tamén hai estatuas, hai rúas, hai prazas, hai pensións, hai fragmentos destacados de novelas e versos sobre lugares da cidade. Hai autores, visitantes e residentes e, sobre todo, hai un amplo traballo colectivo para construir unha Compostela literaria, viva e en movimento, e non unha foto fixa. Hai moito tempo, Alejandro, que esos procesos desapareceron dos procesos, sobre todo antolóxicos de literatura comparada, sí. E dende Acción Cultural apoiamos unha aplicación, un soporte digital para recuperar e transformar Compostela nun territorio literario que ten como obxectivo orientar a mirada dos composteláns e das compostelás e tamén dos visitantes sobre o territorio, sobre a palabra que construe a nosa cidade. Non construímos un canon, Alejandro, porque a construción do canon pertence ao ámbito académico, non a acción cultural dun concello. Un concello si pode apostar pola literatura de calidade, pola literatura da memoria, pola actual e sempre pola crítica independiente que pode axudar a pensar o presente e a impulsarnos cara ao futuro. Nos 4 anos de mandato popular non houbo ningún proxecto especificamente literario orientado dende cultura neste concello. A literatura desapareceu da cultura municipal. A literatura é a palabra e o pensamento dunha cidade como Santiago. Hoxe, en Santiago, hai un mapa que tamén é unha aplicación e que estará activo en galego, en inglés e en castelán, tamén en papel nos puntos de información turística da cidade. Penso que hoxe en día
Compostela volve a recuperar a memoria de ser un territorio literario e gracias ao esforzo, sobre todo, de unha inteligencia colectiva que implica os técnicos desta casa, os técnicos de acción cultural que levan traballando máis de 4 meses neste traballo en relación con colectivos e con autores da cidade. Entón, a túa valoración pareceme unha opinión e a visión da exclusión sobre os criterios pareceme unha visión totalmente deformada. Penso que isto podes coordinalo, esta visión, ca xente que traballa, que non son políticos e que traballan con todas as corporacións e que tamén traballaron con vos. Nada máis. Branca nova vai rematando. Pasaríamos ahora ás mocións de urxencia. Entramos no tramo final do pleno, descansamos 10 minutos e falta... Creo que non. Vale. Polo menos nas que tiña non había máis. Entraríamos agora nas mocións. A primeira do Partido Popular, paramos 10 minutos, entramos no final cas 8 mocións que falta.